Bos días, comenzamos o pleno ordinario do mes de agosto. Señor secretario, ten a palabra. Señor secretario accidental. Bos días. O primeiro asunto do orde do día é a aprobación se procede da ata número 7/2018 da sesión ordinaria celebrada o día 29 de 6 de 2018. Non se traga a acta da sesión anterior porque non estaba ainda redactada polo secretario xeral. Algún comentario? Nada. Procedemos á votación. Votos a favor? Moi ben. Seguinte punto, por favor. O segundo punto de dación de conta dos decretos desde o pleno anterior. Sí. Non hai ningún comentario. Venga, siga. Continúe. O punto número 3 do orde do día refírese ao expediente de modificación de crédito extraordinario ao suplemento de crédito 14P/2018. Ten a palabra a concelleira Teniente Alcalde e concelleira de Facenda. Hola, bos días. Trátase de dotar de crédito as correspondentes aplicacións orzamentarias mediante o uso de remanente de libre disposición. Atenden casi todas as recomendacións de intervención e as partidas que se queren ampliar son para dotar de crédito a compra de vestuario de policía local, mantemento e reparación de equipos de alcotés e de equipamento de policía local, reparacións de vehículos, reparacións e mantemento de vehículos, ITVs, suministros non inventariables, luminarias en xeral e no Pazo de Liñares, reparacións varias nos edificios municipais, o suministro de peles e a partida de elementos de sinalización de tráfico e, por outra banda, hai que darlle cumprimento ao convenio co Concello de Vila de Cruces e tamén se amplía a partida de suministro de produtos de asfaltado e a ampliación do espazo e contorno do local social do lugar de Moneixas. Conta este expediente con todos os informes favorables de intervención e na miña primeira intervención nada máis. Moi ben. Intervencións, Partido Popular. Bos días a todos. Tal como dixemos na Comisión Informativa, moitos destes aspectos que veñen aquí estamos de acordo. Xa explicamos polo que íbamos votar en contra, porque entendemos que vai dentro da negociación completa de que son os remanentes. Ustedes utilizan unha técnica que é ir metendo un sacabocados para intentar ir mermando os fondos que son susceptibles de negociar e que nos estamos dispostos, e xa o dixemos públicamente, a negocialos, e, lóxicamente, vanos quitando e non nos dan opción de presentar nos unha alternativa. O que aquí ven, nesta modificación de crédito 14P 2018, estamos de acordo con moitas cousas e con outras non estamos de acordo. Por lo tanto, haberá que modificalas se queredes o noso voto afirmativo. Con respecto ao vestiario da Policía Local, parecenos insuficiente, pero, bueno, supoño que votarían vostedes as contas, non temos nada que decir. Con respecto a mantemento e a conservación de material de Policía Local, xa lles dixen na Comisión Informativa que nos parece unha irresponsabilidade reparar un test de alcoholemia, un test de un alcoholímetro, cando que hai que fazer é comprar un novo, porque os que hai son todos da anterior etapa. Non compraron nin un solo etilómetro, polo tanto, non hai que reparar ningún test, porque reparalos é casi tan caro como novo, e encima non arreglarían nada. Polo tanto, nós aquí o que queremos é que se compren etilómetros novos, non reparar os equipos vellos que non valen para nada e que, ademais, como a tecnoloxía avanza, os vellos non cumplirían a función ou cumplirían durante un período de tempo moi pequeno. Por lo tanto, non estamos de acordo con reparalos, senón que compralos novos. Pon aquí reparación de vehículos da Policía Local. Home, os que hai, había que reparalos. E hai que reparalos. Pero que hai que comprar un coche novo para a Policía Local. Conforme se compraron tantos coches para as concejalías, a Policía Local o que ten que ter é un coche novo e non as callambas vellas que ten, porque tamén recórdolles que, salvo os que regalaron por parte da Xunta de Galicia, por parte deste actual grupo de goberno, non se fixo ningunha inversión en ningún coche novo da Policía Local. Por lo tanto, nós aí vamos estar de acordo, pero poñendo, a parte de reparar os vellos, que tamén fai falta, comprar un coche novo para a Policía Local. Con respecto a atender os temas das ITVs non temos nada que decir. Suministro de material non inventariable, 1.000 euros, xa dixemos na Comisión Informativa que nos parece raro, pero en todo caso tamén non pasaríamos. Reparación de maquinarias de edificios públicos, xa dixemos que nos extraña de que veña unha partida para o Pazo de Liñares e outra polo mesmo concepto para o museo.
entendemos que ambos son edificios municipais e que debían vir en conxunto, porque o feito que veña reparación de maquinarias e edificios públicos e museos 689,7 euros para o museo e que veña para o Pazo de Liñares 8.453,06, pois non entendemos porque non pode vir no mesmo paquete e 3/4 do mesmo pode ocurrir ca outra vez que voñen 2.000 euros de reparación de edificios UNED, museos e auditorios. O suministro de peles non temos nada que decir. O camiño veciñal de Vila de Cruces a xestión conxunta cas parroquias de San Pedro de Losón e de Losón, aí tampouco temos nada que decir. E máis, na reunión que tiven co interventor, tal e como quedamos na comisión formativa, comentoume da posibilidade de ese tema sacalo para diante. Por nosa parte, se o queren sacar non hai ningún problema, votaríamolo a favor, o que é o cumprimento do convenio de Vila de Cruces. Se queren, quíteno do paquete e votámoslo a favor. E o suministro de produtos de asfaltado, 25.000 euros, parecenos insuficiente. Parecenos insuficiente e queríamos dotalo máis, de máis cantidade. E a ampliación do espacio e contorno local social de Moneixas, tamén estaríamos de acordo, en principio, con a adquisición deso, previa a aclaración de algúns aspectos, como é o tema do cruceiro, que ali se atopa, porque en teoría debería ser un BIC, se non é xa, que non o sabemos, pero supoño que o Concello que o saberá. Por lo tanto, tal e como dixemos nas comisións formativas, estamos de acordo con esta proposta en líneas xerais, aumentando esas cousas que fixemos, de que o material para a Policía Local é un coche novo para a Policía Local e meter máis produtos bituminosos dos 25.000 euros. Por tanto, nós pedimos que se retire do orden do día, porque estamos nun paquete de negociación conxunto para poder metelo, e unha vez máis reiteramos a deslealtade que nos vemos por parte do Goberno de mandarnos isto outra vez como sempre pechado, un tema que saben que teñen que negociar, e mándano pechado solamente ca única idea que ou que lle votemos en contra ou que fagamos o que vos decides ou que votemos en contra. Ben, pois nos pedimos a retirada do orden do día pendiente da negociación que estamos en trámite neste momento. Entendido. Señor Cruz, se quere dicir algo. Voume limitar a votar, xa que comigo non se negocia nada. Agradecer a posición do PP valorando o concelleiro non escrito e as súas propostas e nas súas alturas de mirar nas negociacións que carece o Goberno, co cal eu ofrezo a miña vontade absoluta de negociación para con calquera concelleiro tamén do Goberno. Teresa, queres dicir algo? Sí, non, pero digo que sí. Bueno, nós aceptamos o de retiralo en función da negociación. Xa temos, esta mañán, entregáronnos o resto de cousas que faltaban por valorar, saneamentos e tal. Entendemos que temos o paquete da negociación xa preparado e públicamente xa convidámoslos para unha negociación o venres que ven, se pode ser, se non falamos de outro día sen problema ningún, para logo acordar tamén unha data conxuntamente dun pleno extraordinario para poder aprobar todo isto, se o teñen tamén a ben, de acordo? Entón, convocámoslos para o venres, se por cuestións de axenda de calquera de vostedes non poden, nós estamos dispostos a adaptarnos outro día sen ningún xénero de dúbidas, e, lóxicamente, refírome ao Partido Popular, de acordo? Falámoslo entonces para poñer unha data que nos veña ben a todos. Esa é a nosa proposta, pero digo que aceptamos. Non hai problema. Simplemente que o interventor outro día, cando estivemos falando, falaba de que urxía o de Vila de Cruces. Eu diría votar eso a favor. Eu iba a continuar e pedirlles que votemos o de Vila de Cruces por unha cuestión de tempos, si é administrativamente posible, quero decir, e o resto, pois, convidámoslos en principio para o venres, pero se queren falar con os interlocutores no Goberno outro día, eu xa lle digo dende a alcaldía que estamos dispostos a... que somos flexibles, vamos. Entón, se lles... Sí, entón, se lles parece, procedemos a votar o convenio con Vila de Cruces, de acordo? Digo, para que conste en acta, señor interventor, estou facendo o correcto, non me parece? Pois procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Entendo que é o seguinte punto. Lóxicamente queda retirado este punto, este expediente. Retirado non queda salvo
No, bueno, non sei, técnicamente non sei se queda retirado ou modifícase solo ese. Técnicamente sería unha emenda ao dictamen da Comisión Vale, de acordo, Informativa entendido. para deixarse de efecto todo o resto e aprobar só a parte que se corresponde co... O resultante final é o mesmo, pero de logo. Vale, seguinte punto, por favor. O segundo punto do orde do día. O segundo punto do orde do día refírese a expediente de modificación de crédito extraordinario, suplemento de crédito número 13P/2018. Bueno, este expediente económico tamén trata de dotar as correspondentes partidas orzamentarias, ben mediante cartos que proveñen do superávit destinados a financiar os IPs ou ben remanente de tesorería de libre disposición. En este expediente, as partidas que se pretenden ampliar son para atender os gastos da Dirección de Obra e Coordinación de Seguridade e Saúde de diferentes obras identificadas nas documentacións anexas, a creación da Sala Gilde no Pazo de Liñares, a sinalética da Ruta de Interese Turística do Sobrereal do Arnego na parte que corresponde ao Concello de Lalín, a redacción do proxecto da Praza de Abastos que foi aprobada aquí un compromiso de pleno, o sistema de control de fixaches do personal municipal porque o que hai non funciona debidamente, un material diverso para o funcionamento do Lalín Arena, a adquisición da parcela para ampliación da zona dotacional de Vila Tuxe, que tamén foi pedida reiterada veces, e melloras dos centros sociais de Santiso e Bermés, e a reposición de pavimento e xogos do Parque Infantil da Casa da Xuventude. Este expediente consta con todos os informes favorables de intervención e nada máis na primeira intervención. Adiante. Nos aquí dirimos o mesmo que no punto anterior, agás o do proxecto de ración da Plaza de Abastos, como fixemos co de Vila de Cruces, quitar o da Plaza de Abastos, votar a favor da Plaza de Abastos, ou da encargar o proxecto da Plaza de Abastos, e o resto queda pendiente para a negociación do venres, bueno, cando poñamos. Nos pediríamos, aquí, se é posible, incluir por cuestiones de datas o dos locais sociais. Como xesto de boa vontade, pedimos eso, porque... Os locais sociais de... De Bermés e Santiso. Creo que vamos a estar de acordo antes ou despois en eso, e gustaríanos tamén, nos estamos demostrando boa vontade, aceptando o que nos piden, isto ímolo a pedir tamén. Pero aí que problema hai de plazos tamén? Pois que gustaríanos avanzar en ese tema porque lles fai bastante falta. É o que estou dicindo, e como antes ou despois imos aceptar, pedimoslle tamén este xesto de boa vontade como a que estamos demostrando o goberno, non? De acordo, pero nós aí precisamente tamén queríamos facer apuntes, pero metémoslo despois a maiores, non? Sí, vamos a ser absolutamente flexibles con eso, non hai problema. É que, por exemplo, con respecto ao local social de Bermés, nós estuvemos vendo, bueno, a memoria que poñestes vos, e nós queríamos ampliála algo. Eu non sei se se pode meter despois noutro paquete aparte. Pero é que así despois para xudicalo teríades máis problema. Por exemplo, o local social de Santiso, por exemplo, non leva plaqueta arriba. Nós queremos que debería levar plaqueta. Además, é un gasto pequeno. Debeu ser un despiste do que fixe o proxecto, porque unha vez que faz un proxecto de remodelación non lle poñer o chao novo, se queredes darlle pa diante, como xesto de boa vontade, non hai ningún problema para deixalo ir, pero nós queremos fazer modificacións, e por non sei se se poderá. Vai ser máis complexo, si vai ser máis complexo se facemos eso, porque serían dúas licitacións. En todo caso, rogaríamos que nos pasarades canto antes esas solicitudes. Ningún problema, xa estuvemos vendo, xa os temos desta semana feito. Porque, inda que suba pouco, vai haber que cadrar as contas. Vale, entón, se hai que pasar eso, a nós tampouco nos preocupa nada ese tema. Pasámolo e logo despois métese noutro paquete de horas. Sí, non. Pero o que quería dicir tamén é que aí vai o local, perdón, a ampliación de Vila Tuxe, que son 25.000 euros, que está, ou 27.000, que está acordada cos propios propietarios. A mí o único que me preocupa é que os propietarios se desesperen un pouco, non? É dicir, trataremos de falar con eles. Non creo que se esperen moito por 15 días. Bueno, esperemos que non. A ver, a Escola de Música ten un plazo, se quero decir. Eu aí creo que na Comisión Informativa fun claro e vos comentei algún aspecto. Eu vos comentei algún aspecto desa parcela, non? Non te comentei a ti, Nico? Non comentaches nada na Comisión sobre eso. Aparte, creo, se non lembro mal, creo que hai unha... Perdón, se non lembro mal, creo que hai un acordo plenario pola parcela esa. Estou falando de memoria. Se nós non vamos poñer pega, simplemente creo que fixe unha pregunta. Non, nas comisións non fixeches. A ver, pero repita a pregunta, entón, porque a ver se a pregunta é, compramos a parcela de Vila Tuxe, que todos estamos de acordo. Compras a parcela. Pero é que hai un informe
que vos fixéstedes, No, pero no proxecto xa está contemplado. hai un informe que vos fixéstedes cando para xustificar a perda de feito polo técnico municipal, hai un informe que no que vos xustificar a perda da subvención da caldeira de Peles, ese informe que fixo o técnico, unha vez que desde o meu punto de vista non é acertado de que non considera equipamento o local, por esa mesma regla de tres, o mesmo técnico non creo que informe a favor. Eu preguntei eso, non dixestes nada. Está falado con ele. Está falado con Pero ele. entón estáse contradicindo, No, no, non sei equipamento pon as cousas cando lle convén A e ver, cando non. se me deixas explicarlo, porque eu evidentemente falamos isto, senón xa non chegamos nin hasta aquí, non? Porque, perdón, porque cando falamos da compra da parcela, o primeiro que dixen eu foi o mesmo que está dicindo o portavoz do PP. Pero xa non lo, sí. O que dixo Martín, vale, cando lle presentamos a posibilidade, bueno, o técnico municipal, o arquitecto, dixo dúas cousas fundamentais, que non podía ser un local anexo ao xa existente, é dicir, a ampliación tiña que ser nun local que estuvera separado, na nova parcela separado. E logo que a tipoloxía do edificio tiña que ser unha tipoloxía de edificación rural. Como é solo de núcleo rural, sí que se pode destinar un equipamento sempre que a tipoloxía, é dicir, o aspecto do edificio, garde, digamos, o que pon no A mí pezón. iso gustaríame aclaralo con el, porque entón, é dicir, é que o primeiro informe queda sin efecto, porque entón é unha tomadura de pelo por parte del. El di que ten que ser unha tipo... Todos coñecemos o edificio do Auditorio Viratús e non ten tipoloxía de rural, non? Todos sabemos que é un edificio, bueno, pois, moderno, vamos así dicirlo, moderno. E el di que o novo edificio teria que ser, pois, con respecto aos valores do medio rural, é dicir, pois, seguramente con planta baixa, con teito de Eu iso tablas. prefiero que quede para negociación porque nós temos aí aspectos para propoñer. Pero, bueno, en todo caso, eso viría despois. O importante, eu creo que é a parcela, non? Non, se non estamos de acordo ca compra, pero queremos meter alguma modificación se é posible, entón prefiero que quede na negociación completa, estamos falando de 15 días, e agora pasamos o tema do proxecto de redacción da Plaza de Abastos, e o resto, en teoría, non debería ter tanta dificultade para Entón, negociar. se Se no esencial estamos de acordo, o resto é accesorio. Vou facer unha proposta, se lles parece, de que votemos... Bueno, voulle de dar a... Se quere intervir o Concelleiro non ha escrito, como antes dixo que non, por eso obviaba, pero se quere intervir. Pero a proposta vai ser votar a cuestión da Plaza de Abastos e o dos locais sociais de Santiso e Bermés, de acordo? Señor Cruz, se quere decir algo? Sí, na anterior intervención dixen que me limitaba a votar ao anterior expediente. Neste expediente, simplemente deixar constancia en acta de que non parece, ratifícase que outra vez o tempo danos a razón, que o Parque da Xuventude é de titularidade municipal e, polo tanto, dentro desta negociación, e gustaríame que se tivera en conta a moción aprobada en pleno de dotar ao Parque da Xuventude de un pozo de auga ou de intentar recuperar as bolsas de auga que había aí. Moitas gracias. E unha vez máis está equivocado, pero tampouco vamos a perder moito tempo. Celia, a non ser que queras te dar unha explicación, pero... procedemos á votación entón, de acordo? Pero vamos a ver, con respecto ao do local social, o sea, o proxecto da Plaza de Abastos non hai problema, con respecto aos locales sociais. Con respecto aos locales sociais, estamos dispostos a votalos a favor, pero que engadíndolle o de Santiso plaqueta, Pero que esas cousas habría que vamos a ver. engadirlle plaqueta na parte de arriba e máis tella nova, que lle falta porque están en máis condicións, e o de Bermés unha cámara, porque o de Bermés, o problema do de Bermés son as humedades, unha cámara interna ou externa. Ben, creo que realmente no proxecto que pretende dicir o proxectista é no de Bermés que vai unha cámara interna que, decir, que mete o allamento por Non dentro. está no proxecto que non mandaste a É o nós, que eu dixen a Antonio que sí. En todo caso, podemos valorar dúas cousas. Podemos valorar que no pliego de licitación esas dúas cuestións sexan melloras. É dicir, que as empresas que participan na licitación, As que oferten que teñan que meter eso que pedides ofertan. vos, precisamente, e así acabamos antes. que se acabamos antes, Claro. que as oferten como melloras. É dicir, a ver, para que nos entendamos todos, en unha mesa de contratación, poñer como condicións para que Como poida levar unha puntos. empresa a outro esas melloras. E entón xa está.
así acabamos antes. As melloras Pero non... entón quedamos en que nos pedimos Sí. que para votar isto a favor pedimos que o Centro Social de Bermés que leve unha cámara nova, O por goberno dentro ou por fora. O goberno Había visto ti eso, era por dentro ou por fora? Bueno, unha cámara, porque o problema de Bermés son as humedades. Por lo tanto, que leva unha cámara nova, e con respecto de Santiso que propoñemos desde o Partido Popular, Plaqueta. é que leva a plaqueta na parte de arriba, a parte grande aquela de arriba, e máis a tella nova, a tella do tellado, que está en malas condicións. E con esas condicións, se yo poñedes nas melloras, e hai empresas que entran neso, estamos de acordo. Si non chegaran as melloras, se foran moi elevadas, collemos unha baixa de diputación do plan do 17 e sumamos aí, xa está. Nós tamén vos advertimos que con respecto a este paquete que metedes que quedan en pendiente, queremos facer propostas de ampliación de cousas que poñedes aquí. Por exemplo, propoño de sistema de control de fichaxes do personal municipal, estamos de acordo, pero que vaya para todos os edificios municipales, Unha cousa. non só sempre para a central. Por favor, respetadme, por favor, de acordo, os dous. Eu quero dicir que os cartos non son infinitos. Un paquete de negociación está ben, pero tenemos en conta que os cartos non son infinitos. Vale? Entón, se a todo decir, non, é que isto tal, vai un paquete de negociación, unhas cousas sairán e A outras ver, non sairán. os cartos, a min, o interventor, pasoume uns datos, Sí, por sí, acordo da comisión do comisión do outro día, doume uns datos, e cartos, si hai para estes conceptos, é dicir, estamos falando de melloras, Señor Crespo, de cantidades señor mínimas. Crespo, vostede en este minuto, por así decirlo, porque eu acabo de enterarme hai pouco, non sabe ni canto vale isto. Canto vale o que? O dos saneamentos, por exemplo. Quero dicir que... No, do saneamento non sei, claro, que non Claro, do destes. porque me acaban de dar ahora mismo, xa yo dixen, entende? Entón, claro, nun paquete de negociación, dígolle que os cartos son os que son. Pois xa falaremos... No, pero do saneamento, eu creo que na comisión informativa quedou claro como queremos negociar o remanente. Que estamos de acordo. Vale, pero non ten nada que ver con este concepto, porque este paquete é outro distinto. Sí, Sí, o pero que- habrá que pagalo. Señor Hombre, Crespo, sí, pero vamos a ver, si por exemplo o sistema de control de fichaxes de personal metedes 12.000 euros para poñer un sistema novo, non me digades que non se pode poñer un Escoita, pero nos que o outros edificios. que o queremos poñer. Que no informe que fai o técnico Alberto Viz creo que explica. Realmente ese sistema non só para todos os edificios, sino vale para todos os traballadores. Porque o sistema non está basado en poñer un dedo na entrada do edificio, sino que está basado nas tarxetas que van usar os traballadores cando entren nos seus... Pero haberá que ter un terminal para meter a tarxeta. Non, o propio que teñen eles, o que usan No todos os ordenador. días, claro. E logo, ademais, permite fichar por teléfono móvil con localización. Que quere dicir isto? Que, por exemplo, un técnico que vai ver unha obra a tal sitio pola tarde e está facendo horas extras, pode desde o seu móvil fichar e engadir a localización. Iso é cando menos peligroso. Bueno, ten os seus perigos, pero como vixías, como faz fichar o personal de obras. Ningún problema. Ningún problema. Nos, se se nos explica, podemos estar de acordo, pero eu que quero é que todo o control Sí, de é para persoal todo. que sea da totalidade do persoal. Totalidade do Concello. Si hai a garantía de que hai a totalidade do persoal, ningún problema. Vai todo. Ningún problema. Procedamos á votación, entón. Quitándose as dúas cousas. Sí. Votos a favor? Sí, perdón. Quería comentar, entonces, en relación con la mejora de los centros sociales de Santiso de Bermés, yo entiendo que, de acuerdo con lo que dice el concejal, el primer teniente de alcalde, va a ir como mejora lo de la plaqueta. ¿De acuerdo? No, va a ir mejor las tres cosas. A plaqueta e malotellado no de Santiso e unha cámara no de Bermés. A ver, Claro. perdón. Sí. Vamos a ver, yo lo digo porque A ver, hay perdón. un importe... Perdón, falo eu, se vos parece ben. Eu creo que vai quedar recollido na grabación no acta exactamente que o que pide o Partido Popular, exactamente o que pide o Partido Popular vai ir no proxecto como mellora, de acordo? Entón non lle demos máis voltas. Eu creo que é evidente o que isto dice. Bueno, preguntou un interventor. Negociación global. Por que non vai isto na negociación global? Non entendo. Non Porque entende? estamos intentando que marchaches. A ver, Como? Como dis? Quería proponer... Pedístelo vos, pideu no... Por que a proposta do alcalde? A ver, quería proponer que en relación a esas obras en los centros sociales de Santiso de Bermés, que el sentido del acuerdo que se adopte por el Pleno, que cuando haya una valoración de esas mejoras, en la medida que puede suponer un aumento del crédito necesario,
pues que vaya ya previsto en esta modificación, es decir, que haya un margen. Actualmente hay crédito suficiente. Yo hablaré lo antes posible con el arquitecto redactor del proyecto para que me pueda dar también una estimación, porque cuando se elaboró este expediente... Pero, interventor, si se pon como millora, as empresas Sí, que veñan, si se pone como millora, cando se fagan as bases perfectamente. para a adjudicación, Claro. porlle iso como millora, Non hai problema. co cal non hai que modificar o No. A principal. ver, levamos 10 minutos discutindo de algo que é evidente. Non, xa, por creo. eso, pero eu digo, Si va como mejora, todo esas nuevas obras que se proponen, no hay problema. A ver, hai algunha cousa diferente a que dixen eu hai 10 minutos? Creo que non. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Veña, seguinte punto. o resto queda retirado. Sí, claro. A ver, centrémonos un pouco. Creo que estamos falando todos do mesmo, non? Vale. Veña, seguinte punto. O seguinte punto de orde do día, número 5, é o expediente de reconocimiento de sociedade de créditos número 13/2018. Adiante. Bueno, pois nada, en aplicación da base 15 do orzamento, veñen facturas que non se someteron ao procedimento xeral de contratación. Hai cartos nas partidas para poder pagalas, simplemente é que de moitas destas non hai contrato e aínda que algunhas sí que chegamos a facer todo o proceso contratual, pero non se asinou o contrato porque despois a adxudicataria non estimou oportuno pola subida do material a suministrar. Son basicamente facturas de medicamentos dos funcionarios, da DESLAS, tamén dos funcionarios, e despois temos facturas de seguros, porque ao comprar un vehículo houve que facer unha parte proporcional do pago do seguro dese vehículo, entonces eso non estaba previsto, entón por eso ven reparada, e tamén houve que ampliar o que é o contrato, por eso ven desgregado en dúas partes eses seguros. E despois son elementos de suministro como poden ser o combustible para as desbrozadoras ou a enerxía eléctrica da estación de medición de calidade do aire. Son todas facturas que están conformadas, nas que hai técnicos que poidan refrendar a firma do concelleiro Faixe, hai outras nas que non hai técnico específico para facelo, entón só están conformadas polo concelleiro. Alguna intervención, José Antonio? Sí, ben, bos días. Bueno, Perdón. tema... Perdón, unha cousa que quere falar o interventor. Disculpa, José Antonio. Vamos a ver. Yo creo que ayer mandé a los distintos concejales un informe de intervención en relación con una factura que iba inicialmente en esta relación de facturas. Es una factura de producción cápsulas audiovisuais, promoción de turismo, de 7.000 euros. Vamos a ver, en relación con esta factura, en el informe se indica que se trata claramente de un contrato menor y que, de acuerdo con la distribución de competencias en las bases de ejecución del presupuesto, entiendo que no sería competencia del Pleno. La aprobación de ese reconocimiento extrajudicial. Si se trajo a reconocimiento extrajudicial es porque no se siguió la tramitación que exige la nueva ley de contratos para los contratos menores. En relación con esta factura no hay ninguna duda que estamos ante un contrato menor, entonces no sería competencia del Pleno ese reconocimiento extrajudicial. José Antonio. Entonces, Ben, bos días. Bueno, agradecerlle as aclaracións ao señor interventor. Sobre este tema, nos vamos a manter a postura e a defensa que fixemos, a argumentación que fixemos en plenos anteriores. Entendemos que os reparos, desde un principio entendíamos que os reparos non debía ser un tema que debería chegar a pleno, sino que dentro do que é o procedimento xeral de contratación o Goberno debería el rematar pois todo o procedimento e, lóxicamente, a última fase, que é o pago, pois tamén debería ser o Goberno que no debería facer, porque, como dixen, é el quen executa e quen escolle os provedores. Nós, desde un principio,
pedimos que se variase a base 15, sobre todo para que non chegasen aquí este tipo de facturas, e sobre todo tamén para que os proveedores non causarlle un prexuicio, pero pois o que temos é que ao non poder variar esa base 15, nós o que solicitamos no pleno anterior, despois de ler o informe de intervención, e xa ter claro de que isto vai a ser recurrente en todos os plenos, solicitamos que o Goberno debía seguir as recomendacións que aparecen escritas nos informes do señor interventor. En esas recomendacións aparece que deberían estar debidamente conformadas por os concelleiros, como vostede dixo, pero tamén que deberían escoller un técnico municipal cada área para que viñeran formalizadas desta maneira. Nos dixémoslle no anterior pleno que non é unha exigencia da oposición, senón que nós o que queremos é que sigan o que marca as pautas que marca a intervención, e desde un primeiro momento eu creo que quedou claro que en ningún momento pretendemos obstaculizar a súa labor, pero temos claro de que cada un ten que aguantar a súa responsabilidade, e os reparos son responsabilidade de vostedes. Nos mantemos o que lle dixemos nas comisións informativas. Creemos que as facturas deben vir todas como manda a intervención, que deben chegar aquí ao pleno. Recibimos a relación de facturas, como lles anunciamos, todo o que foran suministros e que viñeran conforme ás recomendacións que as firmas dos técnicos e as firmas dos concelleiros nós non nos íbamos a opoñer. Entonces, a partir de agora, o que vamos a solicitar é un desglose por separado das facturas. É dicir, nós vámonos a abster, se se pode facer, claro, se non vamos votar en contra. É dicir, se desa relación de facturas que ustedes, desas facturas reparadas por non axustarse ao procedimento xeral de contratación, as facturas de suministros de gas natural, como dixo a concelleira, ben conformada por vostede, non temos ningún tipo de problema. A factura de Gescalor por importe de 3.633 euros, que corresponde aos peles, ben conformada por o teniente alcalde e por un técnico municipal. Xa nos explicaron comisións informativas o problema que tuveron coa empresa de peles. Tampouco tendríamos ningún tipo de problema, abstendríamonos en esas dúas facturas, e despois aparecen uns gastos farmacéuticos que só veñen conformados por o teniente alcalde, e aceptamos tamén as súas explicacións das comisións informativas. Tamén nos abstendríamos en ese paquete de accións onde os proveedores son as farmacias de Lalín. E o resto de facturas vamos a votar en contra. O resto son os de seguros que vos explicaba, que do vehículo que se comprou, entonces aí hai a parte proporcional dun seguro, que son un importe de 141 euros con 12 céntimos, e o paquete xeral deses vehículos, porque ao ter que incrementar ese vehículo, houve que modificar o que xa estaba contratado, entón esa modificación foi a que levou a cabo traela aquí. Si na compra do vehículo na inicial está conformada tamén por un concejal e un técnico. E despois temos, por exemplo, a factura de Orona, que é unha reparación de ascensor, que tamén está conformada por min. Foi uns danos da tormenta, claro, aí non queda que técnico, eso é unha empresa externa que ven a reparar un ascensor, non hai un técnico que firme eso, porque é unha empresa externa que se dedica a eso, dicía. E despois hai as de suministros de Efitec para as máquinas desbrozadoras. Os importes son moi pequeniños. Sí, o que pasa é que
vostedes non son rigurosos no que nos presentan. É dicir, nós non teríamos ningún tipo de problema en absternos tamén cos provedores de gasolina. O que pasa é que falase do mismo provedor, é unha factura ben conformada por o concelleiro e por un técnico, e a outra só ben conformada polo concelleiro. Non, veñen só conformadas, salvo error meu, polo concelleiro. E isto, a explicación que me diron cando preguntei por elas, cando se pasou isto a comisións informativas, que xa por eso preguntei, porque era un suministro, dixéronme que no meu departamento, cando lle preguntei por que só lles puxeran a firma o concelleiro Miguel Medela, dixéronme que en obras as persoas que se encargan de levar as desbrozadoras, por exemplo, non teñen acceso á gestión, co cual non dan firmado algo. Haberá que susanalo de cara a futuro. Estou totalmente de acordo, pero foi por eso, é dicir, o criterio foi ese. Pero, Teresa, eu non sei se me expliquei ben. Nós temos dúas facturas de gasolina. Sí. Hai unha factura que ven conforme as recomendacións non nosas, que nós non lle recomendamos nada, as recomendacións de intervención, que debían vir conformadas por un concejal e cada concellería debía ter un técnico que as conformara. Eu teño de diante unha factura que na parte dereita superior pon o número 9383 que ven conformada polo concelleiro Miguel Medela e por un técnico Jorge Vilariño Silva. É o que vexo aquí. E despois hai outra do mismo provedor, tamén de gasolina, que só conforma o concelleiro e non ven técnico. Entonces, se hai técnico por un lado, habrá técnico por outro. Eu non, sí. Non. Pero... Entonces, de todas formas, Teresa. Sí, dime. É unha aclaración que lle queríamos facer. É certo que nós non temos ningún tipo de problema en absternos en esas dúas facturas de gasolina. Ningún. Vale. Entonces, para que quede claro a votación, bueno, pódese facer por separado, sí. Sí, o que sí, tamén quero comentarles unha cosa, que estou mirando ahora unha das facturas que se comenta, que es la de reparación daños causados por tormenta Pazo de Liñar. Sí. Vamos a ver, el criterio que seguimos en intervención es que cuando sean atención y servicios de carácter imprevisible son contratos menores. Entonces, yo también propondría al Pleno retirarlo porque no tendría que haber derivado. La de Orona. La de reparación de daños causados por tormenta Pazo de Liñar, Orona, por los ascensores. Nos desde a oposición... A ver, unha cousa por aclarar. Temos claro xa as que tiñan que vir ao pleno e as que non, a estas alturas de pleno, digo. Nos desde a oposición, tanto ao goberno como a vostede, señor interventor, respetando o traballo de todos, iso que quede claro, o que lle pediríamos era que o que traigan, eu creo que se pode estudiar antes. Entendemos que é unha interpretación a nivel de intervención. Nos non lle vamos a pedir aclaración puntual de ningunha factura. É dicir, nin vamos a fiscalizar se hai 400 litros de gasolina para as desbrozadoras ou hai 300. Eso é labor do goberno, dun técnico e tamén, lóxicamente, dos servicios de intervención. Pero o que nos parece é que esta forma de traballar, de meter no pleno, sacar no pleno, porque ao final dese conta que a responsabilidade do último tramo do procedimento de contratación pois estáse descargando en nós, estáse descargando nos concelleiros. Entonces, eu pediría rigor e seriedade en estes temas. E xa para non estenderme máis, entonces, abstémonos no paquete de facturas onde os provedores son as farmacias, abstémonos tamén nas dúas facturas de suministro de gasolina, abstémonos no suministro de gas natural, abstémonos no suministro de peles, atendendo as explicacións que nos dan vostedes, e o resto votámoslo en contra. Asistencia sanitaria? Sí. A deslas?
Quédache, non a nombraches. Nos o resto votámoslo en contra. Entendemos que os suministros mantemos a postura. Como vexo que vostedes tampouco teñen claro, sacan, poñen, traen, nós dixemos que os suministros íbamos ter en conta e o resto vámoslo votar en contra. Procedemos á votación. Queres dicir algo máis, Fidel? Sí, Señor, vamos perdón, a ver, señor interventor. el criterio sobre qué facturas tienen que venir a reconocimiento extrajudicial siempre se dijo desde el primer día, que era de acuerdo con lo que dice el Tribunal de Cuentas y Consejo de Contas, era los contratos menores solo es para necesidades imprevisibles y puntuales. Siempre se dijo eso. De acuerdo. Sí, adiante. A min pareceme unha boa nova que de aquí en adiante se pidan as conformidades das facturas por parte do técnico. No seu momento pedino nalgúna consulta de información e foiseme denegado, dado que hai opacidade, non hai claridade, non hai a transparencia que se prometeu. Agora, unha vez visto que a presión é fuerte por parte da oposición, empezanse a aclarar as cousas e a ser moito máis transparentes. Polo tanto, eu vou votar en contra de todo, xa que eu non teño nada que ver en ninguna destas facturas, e incidir, seguir recarcando, de que no seu momento a campaña mediática que comenzou o alcalde ao mes de entrar no goberno era de que eu tiña problemas con intervención, polo tanto, entendo de que eu tería algún reparo ou tería algunha factura ou algún traballo mal feito e se pedía a miña dimisión, e pedía esa dimisión e a entrada de Piqui. Sempre dixen que xogaba a miña dimisión si demostraban calquera desas verbas e ese traballo que se fixo por detrás para defenestrarme, agora mesmo estásevos caendo a vos encima. Polo tanto, eu vou votar en contra de todas as facturas, porque se están aquí por algo e aquelas que teñan, obviamente, a conformidade do técnico podería habelas votado a favor, pero vou seguir na miña tesitura de votar en contra isto, polo simple feito de enfatizar que conmigo se fixo escarnio con unha mentira grandísima. Procedemos á votación. Solo podes me deixar puntualizar unha Sí, cousa. adiante. Nada, simplemente quería puntualizarlle a Juan José que a primeira vez que chegou isto a pleno, cando chegou dixenlle que o interventor que lle propuxera tamén que foran as facturas, porque xa o propuxera cando cheguei aquí como concejala de Facenda, que non firmar unha factura, porque eu teño moitas áreas que firmo de suministros xerais e que me gustaría que viñeran por un técnico. Nunca se fixo hasta que chegou este interventor, que sí que escoitou, e foi unha proposta miña de que as facturas viñeran conformadas por un técnico e por un municipal, non foi por presión da oposición, porque considero que se traemos as facturas aquí por responsabilidade, deberían vir firmadas porque de cara a vos, que vos poida dar maior seguridade. Simplemente quería puntualizar eso. Vale, pois parabéns, Teresa, cada un que interprete como queira, gústame a túa forma de opinar, e dame igual que se lle faga unha interpretación ou outra a estas facturas de reparos. Procedemos á votación. Votos a favor. Sí. Votos en contra. Al primeiro grupo... A ver, ao grupo do que estades de acordo, por así decirlo, que vos ides a abster, ou non sei que. Relata que vos digades as que vos astedes, é dicir, que ti marques as que astedes na relación, mismo no ado, que é máis fácil, cóllelo. Astémonos tamén no suministro de gas natural por importe de 343,80 euros e astémonos tamén no suministro
de peles por importe de 3.633,63 euros. Moi ben, en esas o Goberno vota a favor e entendo que o Concello non ha escrito en contra. Sí, solo quería unha puntualización, señor alcalde. Perdón, estou falando co intérprete. De acordo? Ten claro, adiante. Solo a puntualización de que me parece outro dato interesante que quede en acta, que me parece moi extraño que non exista ningún técnico que firme algunhas das facturas, pareceme moi extraño e casi increíble, e por outro lado, gustaríame facer unha pregunta se non existe un seguro para os edificios municipales tan representativos como Liñares ou como o Concello. Pódenme contestar neste momento? Non, queda claro... Queda demostrada a falta de transparencia por parte do señor alcalde. Queda demostrado que vostede non sabe como funciona un pleno, o cal non é novidade, e ten un turno de rogos e preguntas. Gracias. Queda claro entón o sentido da votación. O no resto de facturas entendo que o Partido Popular non ha escrito en contra e Goberno a favor. Espera, Sí, sí. a votación... Xeron eso antes. Sí, pero ides facer o da votación... Non. Díxeno correctamente, me parece, José Antonio, non? Vale. É que eu normalmente veño aos plenos ao 100%. Adiante. Más que nada, aclarar. Entonces, esas dos facturas quedarían fuera del pleno, según la recomendación mía, alcalde. Evidentemente. Entonces, o voto va a pleno. Sí, es una de 7.000 euros, que es la de producción cápsulas audiovisual, E outra máis... la reparación de daños causados por tormenta nacional. Sí. Sí, está dicindo, pero está por aclarar. Tamén pido, igual que pediu, teño que decirlo públicamente, a miña relación tanto persoal como personal co interventor o mellor, que temos que vir ao... Señor interventor, estou me dirixindo a vostede. Señor teniente alcalde, estou me dirixindo ao interventor. Que como dixo o concelleiro do Partido Popular en este caso, que se, na medida do posible, porque todos temos erros, eu o primeiro, que estas cousas non poden chegar ao pleno en estas circunstancias. Non, xa o sei, evidentemente, pero teño que decirlo, de acordo? Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Queres aclarar? Vale. Hai unha grabación en todo caso, pero sí. A ver, quitamos estas dúas facturas fora, porque se considera que é competencia da Xunta de Goberno, vale? O grupo de goberno vota a favor de todas. Sí. Exacto. Bueno, é que se quedan excluídas xa non se vota nin a favor nin en contra. Claro. Exacto. Teño a sensación, digo por varios, que vamos a ter que poñer os plenos máis tarde. A ver, non digo por ti neste caso. Non o digo por ti neste E caso. despois quedan as outras todas que votan en contra. Eso, exacto. En contra. Pero a ver, por favor, pido a todo o mundo que desperte. Que estamos dicindo mesmo hai 10 minutos, o digo igual que antes. A Deslas quedou en contra, A nós. No, pero eso é un erro, eso ten que ser un erro do Ministerio. E a mí... Xa lle digo que de políticos non, xa lle digo. Non, é un erro técnico que chegan pola do Estado. Ora, pasou unha cousa moi curiosa. Eu quería sinalar... Eu quería preguntarlle simplemente, porque quedan as da Deslas que fixen puntualización antes, que pasaría ao señor interventor porque van en contra? É dicir, que a Deslas nos reclame, que vai ao monitorio e listo. Non podedes salir dous do pleno. Señor portavoz, Teresa, perdón, señor portavoz do PP, pero poden salir dous do pleno, ao mellor, como funcionan outros, e así quedan aprobadas xa. E non teñen... É que as de Deslas, imagínate que ora lle corta, digamos, o servizo aos funcionarios a Deslas. Claro. Non podes. Eso teñen que ir por vía judicial agora. Agora xa estamos a vía judicial directa. Por iso preguntan as consecuencias de non aprobar as da Deslas. Pero as consecuencias é que fixeste as cousas mal. Non, igual que vos. O da Deslas é algo heredado e a asistencia sanitaria dos funcionarios máis antigos da casa.
se traen a pleno porque cambia o interventor o criterio, non será porque nos queremos que veñan a pleno. Claro. Sí. Esto, vamos a ver, es que yo quería volver a aclarar un poco cuál es el régimen del reconocimiento extrajudicial. Lo que estamos haciendo es lo que básicamente va a hacer el juez. El juez va a comprobar que haya facturas, que se haya dado la conformidad a las facturas y que el juez va a decir que hay que pagar. Porque es que no se puede, vamos a ver, hay un trámite, no. Claro, vamos a ver, lo que se está aplicando es el trámite que está aprobado por el Pleno, que es reconocimiento extrajudicial, y es para estas cosas. Es que si no, ni siquiera tendría que aplicarse. En serio, crees? Non podo explicar nada, básicamente porque... Sí. Vamos ter que gravar as comisións informativas. Eu creo... Bueno, perdón, prego... Sí, sacamos as de Adeslas esas, vale? O sea, en contra. Bueno, queda clara a postura de todas as... Perdón, estou falando. Queda clara a postura de todas as partes a este respecto. Está votado, ademais. De acordo? Consta en acta, necesita alguna declaración de voto? Eu creo que está claro, non? Seguinte punto, por favor. Bueno, antes de seguir, porque imos demasiado rápido, quero facer unha aclaración. Non estamos vendo o ditame da Comisión Informativa. Dás por supuesto que é o primeiro trámite que temos que facer en cada asunto. Bueno, nunca se fai, a verdade. Entonces, eu vou facer constar en acta porque é unha cuestión formal que manda o reglamento que empece a orden do día que a lectura do ditame. O ditame, como temos todo, dou por efeito que vimos o ditame. O ditame de Comisión Informativas é o primeiro que hai que ver cando se empeza un orden do día. Estamos obviando ese trámite, porque, bueno, parece que é unha formalidade. Levamos 3 anos obviando ese trámite, me parece. Pero... O vou facer constar en acta que se deu conta do ditame, lógicamente. Bueno, vale, de acordo. Seguinte... Cada maestrillo ten o seu librillo, está claro. Seguinte punto, por favor. O librillo está aquí. Que? Pero se non te estou dicindo que o fagas mal, digo que César non fai. Cada maestrillo ten o seu librillo, que o fan outros que non, pero que é correcto facelo, evidentemente. Continúa, por favor. Prego silencio. Continúa. Bueno, o seguinte punto de orde do día, número 6, modificación do orzamento máximo de licitación do contrato administrativo dos servizos de atención domiciliaria, prestación básica e as persoas en situación de dependencia. E foi dictaminado favorablemente, primeiro se admitiu por urxencia, por unanimidade, e foi dictaminado pola Comisión Informativa correspondente por maioría. Tenente alcalde, ten a palabra. Bueno, isto é algo bastante simple. Cando se fixo o contrato do SAF, preveuse a posibilidade do seu aumento. É dicir, asinamos, licitamos un contrato por un total de 559.410,83 euros, e xa prevíamos nesa licitación, no plego de licitación, o posible aumento de ata un 25% do precio dese contrato. Realmente, claro, cando nos fixemos ese contrato, de entrada non podíamos ir máis alá das necesidades que tiña recoñecidas o Concello, é dicir, non podíamos sacar máis contrato do que estaba xa establecido polas horas. Os diferentes incrementos horarios, tanto en dependencia como en libre concorrencia, foron facendo necesario que se aumentara o prezo desta contrato, desta licitación. O primeiro que se fixo foi a modificación de crédito. Non poderíamos ampliar o contrato sin a modificación de crédito previa que fixemos alá polo mes de maio, me parece.
a partir de aí fixemos os trámites para que se pudera ampliar este contrato. De feito, bueno, pois hubo aí unha pequena discusión porque, bueno, pois desde o punto de vista de Secretaría chegaba con no informe, bueno, pois non se aclaraba moi ben se chegaba con ser solo con Xunta de Goberno que dera a aprobación deste contrato, pero eu creo que o criterio lóxico é que se é un contrato de pleno, calquera modificación dese contrato teña que vir a pleno. Entón, agora que traemos a pleno é unha ampliación do mesmo, dese precio máximo, ata chegar aos 626.000 euros con 518,08, quedando algo de marxen aínda para a súa ampliación. Por que se trae esta subida? Pois evidentemente para dar máis servizo. Non se podería dar máis servizo a máis dependentes se o precio do contrato non se fixera máis elevado. É dicir, xa estamos, por así decirlo, no tope máximo que permitía a firma do contrato inicial. Vamos a aproveitar esa cláusula que lle metimos de ampliación e probablemente xa lles anuncio que dentro de pouco teremos que facer unha nova modificación de crédito para adaptarnos ás horas que nos concede a Xunta de Galicia e novamente outra ampliación de contrato. Seguramente hasta chegar ao máximo do contrato, que serán 700.000, aproximadamente 700.000 euros. Intervencións, entendo que Paz, pois como sabía. Sí, hola, bos días. O noso grupo vamos a manter a mesma posición, como non podía ser de outro xeito, de apoiar esta modificación, como así xa o adiantábamos nas comisións informativas, pero sumamente grave é escoitar que é algo simple, o que nas súas verbas de comenzo da súa intervención. Estamos ante un dos contratos máis significativos, tanto no montante económico, estamos a falar dun contrato que ronda os 600.000 euros, como polas características a quen vai destinado. Como todos sabemos, vai destinado a aquelas familias con familiares dependentes ao seu cargo. Entón, que se considere como algo simple, pois é grave. Esa gravedade ven manifestada en as incongruencias que nos encontramos con este expediente. Xa o adiantábamos tamén nas comisións, estamos ante un expediente de un contrato administrativo que se asina despois das correccións que houbo que levar a cabo en novembro do ano 17. O aumento de horas ás que se fan mención e co cal se trae esta modificación a día de hoxe, esa modificación que amplía a posibilidade de que o Concello de Lalín poida prestar máis servicios a máis familias beneficiando en unha atención maior en horas, é de agosto do 16, e a comunicación que se lle fai á empresa Galaurea, a empresa que se ten asignada a contratación externa deste servicio, pois é do mes de maio do 18. Entonces, a verdade é que hai un baile de datas extremadamente grave. Si en agosto do 16 xa era coñecido este aumento de horas e a posterior se redacta este contrato en novembro do 17, por que motivo non se contempla? Iso o que nos fai é afirmarnos e reafirmarnos no que preguntamos en reiteradas ocasións que estaba pasando ca escasa alta de usuarios en dependencia. Revisando todas as actas da Xunta de Goberno, que é o documento que nós podemos comprobalo, observamos que enero e febreiro deste ano, e voume a ciñir solamente ao ano 18, se mantén bastante similar. A partir de aí, en marzo, hai unha caída considerable en altas. Insisto, revisando as actas da Xunta de Goberno, que nós consideramos que é o órgano que ten que dar esas altas. Ese descenso se mantén casi similar hasta o mes de xuño deste ano. Entonces, que está pasando? Que nós coñecemos, porque, ao igual que vostede, en
En segundas instancias, a nós nos chegan familias donde están, e aquí eu mesma fixen a pregunta en pasados plenos, por que se estaban dilatando estas altas. Coñecemos tamén recentemente que a empresa acaba de despedir algunha das traballadoras, co que eso significa. Ese despido, a noso xuízo, é que ante estes datos carentes de altas, a empresa, se non ten servicios, non necesita as traballadoras, pero sí temos familias demandantes de servicio. Entonces, mantemos o noso apoio, porque nós o que queremos é que as familias se beneficien do servicio, porque é preocupante e moi limitativo que unha familia teña un dependente ao seu cargo e todo iso que lle significa, pero a verdade é que pola xestión e pola forma de leválo merecería que non que nos estivésemos, sino que o votásemos en contra. E xa lle adiantamos, vamos a pedir, non sei en que formato, si comparecencia, si escrito, queremos coñecer non as altas, queremos coñecer o número de horas prestadas desde que se asinou este contrato. Para nós son importantes as familias atendidas, pero máis importantes son o número de horas prestadas. Ben, en canto que dis de... Empezo, bueno, decir que eu dixen que era un tema menor, non digo que un tema menor, é un tema moi importante, porque é un contrato importante, de tal xeito que era un contrato que, cando estabades vos, rondaba na liquidación anual os 450.000 euros ou así, e eu creo que este ano este contrato vai chegar aos 700.000, 699.000, vimos chegar ao máximo do contrato, é dicir, vamos ter que aumentar crédito e vamos ter novamente que modificar o contrato para acollernos a todas as horas posibles que nos dan. En canto á limitación, evidentemente, no mes de febreiro, a interventora accidental, que naquele caso era a interventora accidental antes de chegar Fidel, detecta que o crédito disponible, segundo a facturación mensual, segundo as facturacións mensuais, o crédito disponible no ano non vai chegar. Detecta precisamente que tal como estamos utilizando todas as horas, prácticamente no máximo de horas, o 100% de horas, detecta que non se pode utilizar. Entón, ao detectar que non se pode utilizar, evidentemente fala coas técnicos, coa técnico que leva isto, e dille, faime unha previsión para o ano. E fai a previsión para o ano e supera, desde logo, o precio máximo do contrato. E supera, por qué? Porque ao utilizar todas as horas e aumentar a libre concorrencia, pois empeza a cumplirse e a cubrirse totalmente todas as altas. A partir de aí, que ven o proceso de modificación de crédito, vale? E ven o proceso desta ampliación de contrato. Está claro que agora mesmo, ata que ampliemos o contrato, non se poden dar máis altas das que están, porque estamos ao 100% de horas. Vale? Estamos ao máximo de horas neste momento. Entonces, en canto se modifique o contrato, pasaránse a dar moitas máis altas. É certo que as altas dos últimos meses, por así decirlo, son, vamos a chamar, altas de reposición, vale? É dicir, de baixas que hai no servicio e recupéranse outras altas. Pero fomos dando altas hasta o 100% hasta o mes de marzo, que é cando se detecta esa problemática. Xa digo, ahora o contrato vai quedar con 626.000 euros, xa anuncio que vamos chegar ao máximo probablemente neste mesmo ano, 699.000 euros, para dar servicio a todos eses dependentes que, como dis, ben o necesitan. En canto ás horas prestadas, eu encantado de pasarche toda a información en canto a teña disponible, vale? É dicir, a hora de memoria, evidentemente, ti sabes que son miles e miles de horas as prestadas e as adxudicadas, entonces veremos. Tamén detectamos cousas curiosas neste principio de ano, e é como que a Xunta de Galicia nos está liquidando bastantes menos cartos dos que nos tiña que liquidar. Vamos a establecer unha negociación, porque sí que detectou unha das técnicos que nos están pagando seguramente de menos nesa liquidación, pero desde logo este Concello tratará de aproveitar no máximo posible todas as horas disponibles e todo o crédito disponible. Eu creo que este contrato, que era por 2 anos máis 2, 2 máis 2,
é probable que non necesite prórroga dentro de 2 anos, senón que haxa que sacar un máis, porque tal como se está aumentando a dotación, non só da Xunta de Galicia, senón tamén como se anuncia desde o Ministerio, pois o contrato de Larín é probable que nun horizonte de 2-3 anos non se quede nos 700.000, sino que chega aos 800-900.000, convertíndose igual, se sigue a dependencia nos concellos, tal como se está facendo, non un dos importantes contratos, sino no contrato máis importante que preste os concellos. No máis importante con volumen económico. Probablemente, polo que estamos vendo, pola progresión que está tendo, non? Entón, bueno, pois, desde logo ten a súa seriedade. O que me comentas dun despido, de unha baixa, desconozo, investigaremos, pero non ten motivos, porque desde logo, a día de hoxe, non se está prestando menos, senón máis. Estánse prestando máis horas que hai 6 meses, ou que hai 7, ou que hai 8. Vale? Entón non ten razón. E desde logo que me comentou a miña empresa, cando falamos desta ampliación, falado coa empresa, porque para ampliar este contrato hai que falar coa empresa, comentoume de que estaban tendo certas dificultades para atopar xente preparada para dar servicio na LIN. Eso é o que me comentou ela. Eu, a verdade, que hasta ese punto non sei exactamente o mercado laboral neses aspectos, pero que me dís de que se hai algún despido, desde logo teñen que comunicalo e teñen que cumprir as condicións laborais, como así está recollido nos plegos administrativos do contrato, onde hai unha serie de cláusulas sociais que teñen que cumprir e que desde logo faremos cumplir. Algo máis? O que non podedes é utilizar, enmascarar a carencia de beneficiarios cubertos en que se nós tiñamos un importe, vos tiñamos outro importe. Ano tras ano, a Consellería, independientemente de quen este gobernando, faltaría máis, pois está aumentando as horas en todos os ayuntamentos e Lalín foi un dos beneficiarios en este aumento. Que me digas que se están cumplindo todas as horas e que se están cubrindo as horas, verémoslo. Si me equivoco, pedirei as miñas disculpas, pero eu atrévome a afirmar que non se están cubrindo todas as horas que tedes contempladas no contrato. Falabas de reposición, efectivamente e desgraciadamente hai reposición porque hai moitos fallecimientos. Estamos ante un servicio onde os fallecimientos son importantes. Por iso che decía que non me interesa tanto coñecer altas que dedes. Queremos coñecer número de horas. Eu aquí quería facerche unha puntuación, se me permite espazo. E o 25% que mencionas que xa se preveía no contrato inicial, claro, efectivamente se ten que tedelo que contemplar, porque así o establece o decreto dos procedimentos administrativos que está regulado, xa o prevé en todos os contratos. Eso foi algo que fixemos nós neste contrato que introducimos, que non é habitual nos contratos a posibilidade de aumentar a cantidade. Non. Sí. No, a Lei de Dependencia, o decreto 15/2010 do 4 de febreiro, por que se regulan os procedementos de aplicación en Galicia, sempre que non exceda o 25%. Sí, pero a Lei de Contratos do Estado, é que estamos falando de cousas distintas. Unha cousa é unha licitación dun contrato, na propia licitación do contrato, nós non podemos... É dicir, non podes poñer aumento hasta o 60 ou 70%. A mí me gustaría que este contrato tuviera a posibilidade de aumentar igual hasta o 40 ou 50%, e non a ten. Pero, en canto... As modificacións todas que veñan a posterior, nós, como hasta ahora, entendémolas. O que non comprendemos é este desaxuste de datas cando xa coñecíades o número de altas que eran no 16 dese aumento e o contrato se redata e se aproba e entra en vigor con fecha posterior. Non hai razón para que esas horas xa non estivesen contempladas. E nada máis que decir. Por que non se reúnen vostedes dous, aclaran este punto, que eu creo que é facilmente aclarable, e mirarán as horas, se son, se non, e
e non enredamos máis Non no hai ningún pleno. inconvinte, pero a responsabilidade non É unha- non é nosa. Sí, digo que Pois quedas convocada. é unha proposta que fai a alcaldía. Eu O que, creo que rematamos antes. o que che quería puntualizar. No, No, sí, quero puntualizar unha cousa, porque creo que conste en acta, quero puntualizala. E vou puntualizala. Están utilizándose todas as horas disponibles no contrato. Non estás entendendo? Decir, hasta que ampliemos o contrato, Quedamos retados Exacto. os dous. Eu afirmo que non. Polos As documentos que temos das as- actas de Xunta de Goberno, as que o que podo acceder. Paz, Pero por eso as xa do contrato. anticipamos que vamos a pedir ese número de horas para poder confirmalo. Nada máis que decir pola Gracias. nosa parte. Votamos, señor concelleiro non ha escrito que este tema non quere intervir. Votos a favor? Sí que teño que falar, cando a clarividencia é tan alta pola parte do grupo do PP, o único que podo facer é votar. Moi ben. Dios mío, que nivel. Votos a favor? Entendo que todos. Veña. Non viches como ti mismo Continúe, me estás señor. dando a razón co teu voto a favor? Señor secretario, por favor, veña. O seguinte punto no orde do día, número 7, refírese á moción do PP para acelerar as axudas de transporte universitario e dos grandes medios de superior para que estean disponibles para os estudiantes ao principio das clases. E o dictamen da Comisión Informativa correspondente é favorable. Entendo que vai ser paz. Lembro que a partir deste momento aplicamos o ROF aos 8 minutos, de acordo? Gracias. Nada, gracias, pero suficientes porque esta é unha moción pero que non é a miña obligación decilo. Gracias. non tendría motivo xa que tiveramos que hoxe traela e debatila. Esta é unha moción con contido que xa é coñecido e habitual neste Concello. O que non é habitual é que nas datas en que estamos e a días de un fin de semana por diante de xa comenzar o curso escolar, que todavía sigamos sin coñecer si vamos a ter, aínda que podamos supoñer que sí, pero o que descoñecemos é en que condicións e en que plazo se van a convocar estas bolsas. O grave é, unha vez máis, as repercusións que significan para todas as familias que teñen fillos e fillas estudiando fora de Lalín, co que supón o transporte, eses gastos nesas familias. Por iso o traemos, por iso solicitamos máxima urxencia en convocar estas axudas e que se faciliten ás familias o que precisan para poder comenzar xa o curso. Pero retirades a moción ou... Non, a moción a mantemos porque que digan eles, non temos constancia Vale, de que se haxa convocado como estas... entendín polo enunciado da formulación que fixeches. Ben, tes 5 minutos. bueno, primeiro sinalar unha cuestión, un pouco facendo historia, porque este ano foi un pouquiño complicado nesto do transporte, non digo universitario, senón no transporte en Lalín, nas liñas de transporte. No mes de febreiro do 18, a Xunta de Galicia, desaparece a concesionaria, é dicir, Monbús, que era a concesionaria de todas estas liñas, desaparece. Todos os convenios que nos tiñamos asinados para ter as axudas en transporte universitario, veñense abaixo, porque se tes asinado un convenio con a concesionaria e de repente son outras dúas empresas, ainda que a matriz é a mesma, agora non se chama Monbús, teñen un nome así raro, XT, non sei canto, e aparte son provisionais, de repente, no mes de febreiro, a Xunta de Galicia deixanos co transporte universitario, por así decirlo, vendido, con este cambio, tamén, co dano que produzo, o cambio de frecuencias horarias nos autobuses, Lugo, Pontevedra, por todos coñecido. Nese momento, Paz, desde logo, sí que non pusestes o grito no ceo, é dicir, debería ter reclamado que se puseran en marcha de novo estas liñas no mesmo sentido que estaban. Pero, bueno, non quero ir por aí porque vamos falar do transporte universitario. Desde logo que o transporte universitario este ano iniciamos a tramitación exactamente igual que anos anteriores. Pero tamén teño que sinalar que, desde un punto de vista técnico, cando estamos nesa mesma tramitación, pois aquí está o señor interventor e o pode explicar, veume dicir que o sistema que se estaba utilizando en anos anteriores
non era o correcto e que teñamos que modificalo. Desde ese momento pusémonos a modificar, por certo, un traballo ímprobo da técnico que leva isto, que tamén o fixemos cando foi en febreiro. Fíjate, en febreiro, cando nos tiraron abaixo das liñas, reunímonos coas novas liñas, en un mes tiñamos os convenios e tiñamos os convenios asinados. Quisémolos poñer en marcha e faltaba unha autorización de Dirección Xeral de Mobilidade. E a Dirección Xeral de Mobilidade non resolveu hasta o mes de maio, a finais de maio, chegounos a comunicación, co cual os estudiantes durante eses meses quedaron sin axudas. E non por unha cousa do Concello, sino por culpa da Xunta de Galicia. O que fixemos durante eses meses, na medida do posible, no que permite a ordenanza, a aquelas familias máis damnificadas, démoslle axudas de inclusión social, as máis damnificadas, vale? Para tratar de paliar esta situación da que somos conscientes. E volvo a este verán. Este verán iniciamos o trámite, temos as bases redactadas, a proposta de Xunta de Goberno redactada hai moito tempo, é dicir, todo redactado hai moito tempo, pero o señor interventor, co seu criterio, dixo que o sistema de convenios non era aceitado neste caso e que tiñamos que facer contratos administrativos. É dicir, que o convenio que se ven facendo, que fixeches ti e asinaches seguramente durante moitos anos, pois eso non era o sistema aceitado, que pola lei de contratos o que máis se adaptaba é, neste caso, tirar por un contrato menor. Por que? Porque non podemos tirar por máis tempo, un contrato máis longo, porque a propia liña posiblemente é provisional e din que no verán que ven outra vez vai cambiar a concesión, non? É dicir, van a salir as novas liñas. Por lo tanto, desde logo, nós fixemos un traballo ímprobo para tratar de saltar todos os obstáculos, os legais e administrativos, para leválo a cabo. O que si che adianto que ahora mismo, desde logo, traballamos, no mes de agosto convocamos a propia empresa con toda a celeridade para dicir que tiñamos que cambiar o sistema, se era posible que en vez de un sistema de convenios facer un contrato menor con eles, teñen que estar eles de acordo, non? Porque pasa a ser un contrato. Fixemos unha reunión en pleno mes de agosto e chegamos, en principio, a acordo de que sí. Tamén che digo que as bases están aprobadas, as bases non varían en moito no que é nos beneficios para as familias, pero sí que teñen unha serie de cambios que, pois, desde a intervención, digamos que suxeriron que debíamos facer. Foron introducidos, xa digo, foi un trámite administrativo complexo, pero, desde logo, esas bases, as que ti dís, as bases de transporte universitario, vanse aprobar en Xunta de Goberno do vindeiro luns. Xa están informadas por intervención, que era o último paso que lles faltaba. Por lo tanto, vai haber axudas de transporte universitario, desde logo ese é o compromiso que temos coa empresa e ese é o compromiso do Concello, porque temos evidente orzamento, e seguramente se retrasen un mes, e en vez de entrar en vigor no mes de setembro, probablemente entren en outubro as primeiras axudas. Non sei se o que dixen foi correcto, queríalle pasar ao señor interventor. Sí, esto, al comprobar el expediente que se me pasó, pues se advirtió que la utilización de convenios de colaboración cuando hay una transferencia patrimonial, una contraprestación, mejor dicho, entre el ayuntamiento y una empresa privada, eso entra dentro mejor de lo que son la contratación administrativa. Podía haber alguna duda, en este caso, en donde hay un único contratista, son contratistas que tienen en exclusividad esas líneas, pero la ley de contratos también prevé esa posibilidad mediante la utilización, en este caso, de contratos menores o bien con contratos con procedimiento negociado, en donde se parte de una posición de exclusividad del contratista al que se le puede adjudicar el contrato. En la reunión que tuvimos con el representante de la empresa, del concesionario, se nos explicó también que en todo caso que finalizaría el año que viene la actual concesión y se justifica también en ese sentido la posibilidad de utilizar el contrato menor. Hubo una serie de recomendaciones que también se recogieron en relación a las bases y son más que nada cuestiones formales y nada más. Básicamente es Paz, algo máis?
Gracias polas explicacións. Poderíamos coñecer unha data para que das familias, porque considerando e agradecendo as explicacións relativas ao contrato, o que tamén coñecemos que sacar unhas bases, tramitalas e resolvelas leva un plazo e un tempo, e entonces non vaya a ser que eso supoña aumentar o retraso, porque eso sí que se podría haber estado facendo ao longo destes meses. Hai vacacións de persoal e iso vai a seguir dilatando, porque un plazo mínimo de trámite tedes que dalo. Se ainda se aproban o LUS, isto estamos en outubro, noviembre. Entón, con que data poderíamos coñecer cando as familias van a saber se son usuarias ou non das bonificacións do transporte? Explícoche, vai a Xunta de Goberno este luns, eu falei co BOP para que na próxima semana, canto antes, estea publicado, vale? Porque sabes que é un dos requisitos formais, aínda que en algúns casos hai quen di que non é totalmente preciso. Vamos reducir o plazo de solicitudes, porque neste caso o mes que se daba ou as 3 semanas enteiras normalmente era excesivo, porque todas as familias que o necesitan veñen rapidamente e ímoslo facer con 15 días para apurar no máximo posible os plazos. E en canto das vacacións, que sí que hai vacacións persoal, pois haberá que designar nesa vacación persoal outra persoa instructora. Tamén o que cabe é que se o número de solicitantes, se toda a documentación non está correcta e o número de solicitantes é menor que a necesidade das axudas, podense ir facendo, a medida que está tramitado e instruído, podense ir facendo beneficiarios parciais, é dicir, se hai 30 personas que cumplen todos os requisitos e outras faltan por entregar a documentación ou por solventar, podense ir parcialmente aprobando esas persoas. Eu xa che digo, no mes de outubro será seguramente cando se vaya resolvendo e poidan utilizar estas axudas. E volvo de antes, se hai xente que de verdade ten unha necesidade económica e entra no regulamento de axudas de inclusión social e, desde logo, o regulamento de axudas de inclusión social ten que é posible dar estas axudas, pois son necesidades das familias, neses casos serán atendidas. E tamén deixo unha cousa no aire que tratamos aquí moitas veces, non tanto da nosa área de benestar social, ainda que sí na parte de urbanismo e transporte. Todo isto sería perfectamente arranxado e non estaríamos incluso hablando da necesidade de que o Concello de Lalín tuvera este procedimento tan complexo para o transporte universitario se estuviéramos dentro das áreas de transporte metropolitano de Galicia. Todo iso estaríamos coa tarxeta de transporte metropolitano de Galicia, como ten, por exemplo, Vila de Cruces. Vila de Cruces, sí. Se lle da Lalín, non. É unha cousa que sempre nos chama a atención. Pero se hubiera esa tarxeta, con esa tarxeta, xa incluso estes cartos que destinamos podríamos destinar outro tipo de axudas, porque o precio do transporte metropolitano de Galicia é moito máis ventaxoso para esas persoas, sobre todo para a xente xoven que estudia, moito máis ventaxoso que o que nós incluso lle hiximos dar con estas axudas. Eu creo que é algo que sei que a Xunta de Galicia está avanzando neso, porque no mes de xullo convidáronos a unha reunión para ver que necesidades de transporte había en Lalín, e foi algo que lle dixemos directamente, como tamén o de aumentar as frecuencias, o de Lugo-Vigo, que realmente é sangrante o que pasou nesa concesión, pero todo eso estaría arreglado. Eu creo que é algo que sobre todo é porque debemos loitar, porque non só beneficiaríamos a xente de transporte universitario, beneficiaríamos a toda a xente nova e de xente maior que tería moitísimos beneficios no seu transporte. Entendo que está debatido suficientemente. Procedemos a... Usted quere decir algo? No, que me parece un traballo outra vez positivo por parte do PP. Xa no seu momento tuven queixas tamén de xente que se puxo en contacto polo tema o ano pasado. Estou totalmente sensibilizado con esta temática. Non creo que interese moito ao pleno nin aos lalineses, pero moitos lalineses como a min tivemos que utilizar destas axudas para poder estudiar, porque as nosas familias non tiñan tantos recursos como outras. Procedemos á votación. Votos a favor? Celia, ti non votas a favor. Votos a favor? Votos en contra, ningún, abstención, porque está en marcha todo o grupo de goberno, non? Vale. A non ser que nos estés...
temos parecida a vosa, temos. Temos a parecida a vosa e a que vos impón outro. Veña, seguinte punto. Non, está expulsado. O sea, non é... Eu creo que é máis teu que meu, bastante máis. Veña, seguinte punto. Seguinte punto. Bueno, está aquí o seu líder. O seguinte punto 9 do día, número 8, é a moción do PP para instar ao Goberno Municipal de Gavín a negociar a recuperación da auga do UNED de Gavín para o curso 2018-2019. E o dictamen da Comisión Informativa correspondente foi favorable a esta moción. Pues teñen 8 minutos. Vai intervir alguén ou non? Pregunto. Ben, vou facer para intentar abreviar unha breve cronoloxía de como foi o tema da UNED. Novembro do ano 17, ponse en marcha a aula da UNED de Lalín despois de moitas negociacións. Perdón. Me refería, non dixen mala data. Despois, outubro de 2012, implanta o grado de Administración e Dirección de Empresas. Xullo de 2015, pois o Goberno actual decide resolver o convenio coa Universidade a distancia e así o anuncia aos medios de comunicación cando empezou este mandato. Agosto de 2015, o PP de Lalín presenta unha moción solicitando que a aula se manteña aberta pola labor social que desempeña. O Goberno vota en contra alegando motivos económicos e de rendabilidade. Para outras cousas non había motivos de rendabilidade económica. Prefiren gastar os cartos en outras francachelas varias en vez de metelos en cousas productivas como a da UNED. En outubro de 2015, o Goberno certifica a Xunta Reitora da UNED a supresión da aula de Lalín e a extinción do compromiso en outubro dese ano 15. En abril de 16, convenio entre o Concello de Vigo e a Diputación de Pontevedra para que o ente provincial aporte 800.000 euros para abrir a aula de UNED en Vigo. Febreiro do 17, o PP presenta unha moción que aproba a corporación na que se pide que se retomen as negociacións para recuperar curso 2017-2018 a aula da UNED que se solicita a colaboración da Diputación, como así o fixo con Vigo. O 29 de agosto de 2017, é dicir, o ano pasado, polo que vemos no medio de comunicación, o alcalde mantén unha reunión a falta de escasos 15 días para comenzar o curso coa directora da aula de Pontevedra, Beatriz Rodríguez López, na que di que a intención é volver a abrila e impartir enseñanzas relacionadas cos eidos económicos máis fortes en Lalín. E desto hai un ano, 21 de agosto de 2018. En un ano non se produceu ninguna reunión máis, ou iso é o que nos entendemos. En Galicia, desgraciadamente, para a nosa vergoña, siguen abertas aulas da UNED asociadas, como o caso de Tui, con orzamento sensiblemente inferior ao noso, Ferrol, Vigo, Portas, con orzamento sensibilísimamente inferior ao noso, Viveiro, con orzamento inferior ao noso, Foz, o mesmo, Monforte, o mesmo e a Rúa. É dicir, a Rúa, Monforte, Foz, Viveiro, Portas e Tui, con menos poboación que a Lalín, e sendo concellos de inferior categoría, manteñen aberta unha aula da UNED. E nós non fomos quen de facelo, a pesar de que unha moción nosa, unha vez que o Goberno quedou en minoría, foi aprobada, co voto a favor do concelleiro non escrito, e que, unha vez máis, tómasenos polo pito do sereno e non se nos fai caso ás mocións que aquí se aproban. Simplemente, o que si se fixo é un intento de negociación. Desde hai un ano non se sabe máis, total, que vais comezar o curso 2018-2019 e moito nos tememos que no ano que ven, neste ano que empeza agora o curso escolar, tampouco se podrá implantar porque o Concello de Lalín, o Goberno de Lalín non fixo os deberes. Nós o que pedimos é que se retomen en serio esas negociacións, non que se fagan paripés, e que se habilite xa o crédito necesario para o seu funcionamento. Non sei se ese crédito podrá ir de remanentes, que me temo que non, pero en todo caso si podrá ir de modificacións de crédito de partidas que non se gastan, como pode ser no capítulo 1, sin ningún tipo de problema. Eu creo que por parte do Goberno hai un postureo dicindo que se está negociando con Beatriz Rodríguez hai un ano,
e que sirveu para decir que se cumplía un acordo plenario, pero realmente non se cumpleu absolutamente ningún acordo plenario. Instámolo de verdade ao Goberno a que se negocie a recuperación dun servicio que nos entendemos que é positivo e que, sobre todo, despois da comparativa que acabo de facer, vendo que concellos moitísimo máis pequenos que a nós si teñen orzamento para manter unha aula da UNED, non entendemos como la LIN se lle pode frutar un servizo como é o da aula da UNED e gastar un montón de cartos en outras cousas tremendamente máis intrascendentes, e aínda que a UNED dera ese déficit que o daba, outras cousas dan moito máis. Simplemente podemos valorar aquí cantidade de actuacións feitas polo Goberno de la LIN que non teñen ni moito menos a rentabilidade social que pode ter a UNED e que por parte do Goberno se está obviando, porque hai unha cousa clara. As mocións, aínda que se aproben, pois a meta do Goberno é que se non son propostas por eles e non cumplilas, incumplindo así acordos plenarios e, sobre todo, actuando dunha maneira desleal. Nós queremos que se tomen en serio as negociacións coa UNED. Nós pedimos que dunha vez por todas se fagan os trámites necesarios para abrila e esperemos que no curso que ven que poida estar aberta. Por eso, a parte dispositiva da moción dice instar ao Goberno municipal a que retome con urxencia as negociacións co responsables da UNED de Pontevedra para volver a pôr en marcha a aula asociada á UNED de la LIN para o curso académico 18-19. Moitas gracias. Gracias, señor Cruz. Ten 5 minutos, se quere. Pois así a bote pronto, ocúrreseme dicir que, claro, eu isto votei a favor, vou non seguir votando a favor, pero vamos a votar un cable ou unha soga ao Goberno, a ver hasta onde pode chegar. E este cable ou esta soga é a pregunta ao PP. Sería vostede, ou non vou tratar de vostede, porque parece ridículo tamén aquí tanta... Eres capaz de negociar a volta da UNED nun mes? O Pleno pode estar sin presidencia, señor secretario. Habría que parar o Pleno. Porque eu non podo tomar a palabra, porque... Paramos entón hasta que volva o alcalde ou tenente alcalde, digo eu. Prego disculpas por non me di conta que non estaba o tenente alcalde. Perdón, de verdad. Continuamos. Un segundo, que ahora levantáronse varios. Pero estou dicindo que se reanuda el pleno. Prego disculpas, non me di conta que non estaba o tenente alcalde. Continuamos. Dalle a palabra a Juan José. Por iso digo que continuamos. Pregolle disculpas, de acordo? Por non me di conta que non estaba ni con Simón. Adiante. Tampouco me din eu conta, non pasa nada. Pois simplemente eso, para que escoite o señor alcalde, eu teño que votar a favor, porque en todos os momentos votei a favor desta moción. Dixen simplemente que non sabía se darlle a oportunidade de botarlle un cable ou poñerlle unha soga ao pescozo ao Goberno. A pregunta miña ao PP é se o PP é capaz de traer a UNED ou negociar a UNED para que volva nun mes. Entón, eu deixo esa pregunta aí e nada máis. Moi ben. Lara, tes 5 minutos. Bo día. Xa, tal e como decidimos no ano 2015, que foi rematar co convenio ca UNED, tras unha rigorosa valoración, obviamente imos continuar co mesma idea. E o noso xa anuncio que o noso voto non vai ser favorable, vai ser un voto en contra. Rematar coa UNED, a través dunha, como acabo de comentar, valoración rigorosa,
tivo unha serie de motivacións, tal e como se especificou aquí no seu momento. É dicir, non rematamos coa UNED porque sí, sen ningún tipo de reflexión e sen ningún tipo de consideración a respecto de dous motivos fundamentais. Por unha parte, o investimento que supoñía manter a UNED, alrededor de 50.000 euros, uns cartos que nós, como goberno lexítimo de Lalín, decidimos investir noutro tipo de propostas, neste caso, no seu momento, no ano 2015, unha delas era precisamente as axudas ao transporte universitario, e, por outra parte, a non prioridade dun servizo como a UNED. Considero que un argumento como este pode ser un pouco violento, porque ao final estamos falando de estudos, estamos falando de estudos universitarios neste caso. Pero a non prioridade da UNED, neste caso, nun lugar como Lalín, tal e como se comentou no seu momento, no ano 2017, cando se presentou esta mesma moción, é por dous motivos fundamentais. Por unha parte, o servizo que ofertaba a UNED era un servizo dunha titulación única, que neste caso era a Administración e Dirección de Empresas. Existen numerosas titulacións universitarias no servizo universitario, deste caso de Galicia, sen ser, de dicir, ofertar unha única titulación universitaria non é sinónimo de algo maravilloso, non algo que sexa prioritario, porque era unha titulación universitaria nada máis. Iso por un lado. Ademais desa titulación universitaria que se ofertaba, había unha serie de cursos que ademais tiñan moi pouca acollida, moi pouca demanda, como así o establecen os datos, é dicir, non hai que ir máis alá. Ademais de ofertar unha única titulación, hai outro motivo co que podemos argumentar que a UNED non é prioritario, é o feito de que únicamente se ofertaban titorías. As persoas que deciden estudar na UNED, que ademais é un servizo carísimo, como supoño que moitos e moitas dos que están aquí coñecen, a UNED non é para nada un servizo barato nin económico, aquí únicamente se ofertaba a posibilidade de asistir a titorías. Eu, concretamente, este goberno tamén, non somos partidarios, e eu inclúme, porque tamén fui un estudante universitaria, de asociar unha ensinanza, como pode ser a da UNED, que é a distancia, a asistencia a aulas ou a asistencia a teorías. É dicir, o tipo de alumnado que accede a estes estudos universitarios é precisamente para non ter que asistir a clase, porque polo xeral hai unha motivación laboral que non permite asistir ás aulas. De feito, agora mesmo, tampouco me quería estender tanto, a verdade é que estou sendo bastante intensa, digamos. Pero é certo que agora mesmo co novo plan de estudos, por desgraza, a xente que traballa non pode moitas veces acceder aos dos universitarios normais, precisamente por iso, porque non dan as oportunidades a xente que traballa, porque a asistencia ás aulas é obrigatoria. Entón, neste caso, a UNED, no caso de Lalín, únicamente se ofertaban titorías, é dicir, a xente que se tiña que examinar tiña que desplazarse igualmente a Pontevedra. Por iso mesmo, consideramos este servizo non tan prioritario como vostedes, señores do Partido Popular, consideran. Todo este argumentario que emprega para nós é un exercicio demagóxico co que en absoluto estamos de acordo, porque ese paraíso do coñecemento que semella que foi a UNED para nós non foi tal. Ante iso poden argumentar o que queiran, que continuaremos co noso criterio que seguimos dende o ano 2015. Moitas gracias. Gracias. Señor Crespo, ten 5 minutos. A verdade é que a xustificación que dá a Concelleira de Cultura é realmente patética, porque se o servizo que nos estábamos prestando como Concello considera que era digamos que se podía mellorar, habelo mellorado pola vosa parte. É dicir, se o que nos facíamos era insuficiente, haber posto vos unha proposta encima da mesa, e ainda que costara máis, facelo máis eficiente. Ese é o que tiñedes que facer, non suprimilo. Empezo respondendo á pregunta que me facía Juan José na súa intervención,
Mire, o Partido Popular non somos quen gobernamos este Concello. Por lo tanto, a pregunta de se nós seríamos capaces de poñela a funcionar nun mes, eu digolle que creo que sí, non o sei, nin o poderei saber nunca. Eu creo que sí se podría poñer a funcionar nun mes se houbera vontade. O problema é cando non hai vontade. Pero, en todo caso, eso non me corresponde a min, porque o goberno é outro e eu que teria que facelo. Por lo tanto, a resposta é sí, sería capaz, sin duda, pero non o podo facer porque non o permite a lei. Con respecto ao que di a concelleira delegada da materia, a verdade é que me preocupa que teña un descoñecemento tan grande da materia, porque ademais vostede é do ramo. Primeiro, minte cando di que a UNED que costaba 50.000 euros. Minte, afirmo que minte. É vostede unha mentirosa, afirmando que costaba 50.000 euros. Porque o que é medible non é opinable, sempre yo digo. Pregunten o que costaba, como hai datos aí, pódese saber exactamente o que costaba. Pregunten as subvencións que había, como hai datos aí, pódese saber. En definitiva, non pode vostede basar a súa afirmación nunha mentira. A parte de que minte, home, dice que non era unha prioridade para vostedes. Non era unha prioridade, é un tema que, aínda que funcione regular, aínda que non funcione ben, é un tema de educación, é un tema educativo. Debería ter prioridade sobre calquera outra cousa. O que terían que facer é milloralo. Se realmente era deficiente, terían que milloralo desde o seu punto de vista. O mellor, nin siquiera gastando máis. Dice que vostedes, como non é unha prioridade, que para vostedes non teñen que cumplila. Oiga, mira, é un acordo plenario. E a legalidade dice que xa é un acordo plenario aprobado por maioría, o goberno ten que executalo. Se non, mira unha cousa, cando non hai gobernos en minoría, e temos exemplo palpable de Madrid, tanto antes como agora. O goberno que había en Madrid antes era minoría e o goberno que hai agora é minoría. Os acordos que toma o Parlamento, o Executivo ten que cumplilos, queira ou non. Por lo tanto, os acordos que toma o Pleno, o Executivo debe cumplilos. É a súa obriga. Se non, hasta raya a prevaricación. Hasta raya a prevaricación. Aquí hai un acordo plenario por maioría absoluta que di que se poña a funcionar a aula da UNED. Lle guste ao goberno ou non lle guste. Por lo tanto, non é un tema de que o que vostedes opinan. O que vostedes opinan xa sabemos. Pero a maioría deste pleno non opina así. Por lo tanto, vostedes teñen a obriga de cumplir exactamente igual, lles guste ou non. E, por último, hombre, a xustificación da que vostedes fan para decir que non con respecto ao investimento caise polo seu peso cando non teñen os cartos que costaría manter a aula da UNED, pero que os teña Portas, que non chega a 10.000 habitantes, que os teña Foz, que os teña a Rúa, e que non teñamos Lalín. Que pasa? Que eses señores están derrochando os cartos. Mire, a Rúa non a goberna o PP. Monforte non o goberna o PP. Foz, bueno, Foz creo que sí. Viveiro non o goberna o PP. Tui non o goberna o PP. Entón, oiga, as aulas da UNED de concellos inferiores a nosas están as mantendo gobernos de outros colores políticos, incluso algún relacionados con vostedes. E mire, non hai cartos para a UNED, pero si hai cartos, por exemplo, para perder unha subvención da Diputación que iba destinada á musealización de Liñares e tuveron que redistribuir os cartos por outra cousa porque vostede fixo unha proposta neste pleno para meter en musealización 45.000 euros e logo ao final perdeunos e non se meteu, pois podía haberlos metido para outras cousas distintas. Mire, non hai cartos para a UNED, pero, por exemplo, hai cartos para facer ciclos que fixo de cine, donde non sei se sabe que algunha película que proxetaron no rural ou que iban proxetar, supoño que non a proxetarían porque non foi ninguén. Mire, nos vamos a preguntar cantas precisamente deses datos. É dicir, vostedes gastan cartos sin contar cos veciños en cousas que despois non vai prácticamente ninguén a velas. Iso sí que son cartos mal gastados. Inda que vostedes creen que sea unha inversión magnífica, aí eu non gastaría neso e sí gastaría na aula da UNED. Por lo tanto, é cuestión de prioridades, pero o marxen deso, xa remato, o marxen deso, inda que é cuestión de prioridades, decirlles que os acordos plenarios lles guste ou non ao goberno,
teñen que cumplilos, débenos cumplir. Moitas gracias, señor Crespo. Señor Cruz, ten 3 minutos, se quere. Nada. Lara, algo máis? Non quere? Algo máis? Moi ben, procedemos á votación, entón. Voto. Pero a concelleira non vai dar contrarréplica do que eu acabo de decir? Eu non son o pai da concelleira. Punto 1, o pai non creo que teña que opinar nada. Escoite, o pai da concelleira non creo que teña que opinar este pleno. É un falar. Son o presidente do pleno, acabo de trasladar, se quere contestar algo, dime que non, procedo á votación. Eu continuo co meu argumentario de que as prioridades pode manifestar como prioridade ou definir como prioridade calquera de nós algo en concreto e non estar de acordo, punto. Se para vostedes é unha prioridade, pois é unha prioridade. Eu xa deilles unha serie de argumentos para establecer como non prioridade a UNED e logo algo que quería destacar en relación ao seu argumentario é que vostede di que no caso do ciclo de cine no rural a asistencia foi escasa. Vale. E utiliza como argumento a escaseza de asistencia ao ciclo de cine rural como que para dicir que é un proxecto ou é unha proposta que non merece a pena ou que en todo caso na que non se debería investir. Vale, eu dígolle, a UNED tiña un número de alumnado escaso, pero ese argumento non lle serve para dicir que a UNED non é algo prioritario nin algo que hai que eliminar ou cambiar. E nada máis. Eu que lle digo é porque non cumple un acordo plenario. É dicir, ao marxen deso é un acordo plenario que teñen que vostedes que cumplir como executivo. Vostede como concelleira delegada ten que cumplir os acordos plenarios. Se non, está infringindo a norma. A mí gustaríame saber algún día se vostedes tiñan decidido e trasladado isto que iban a pechar a UNED. Porque a min o que me contan, pero o mellor é mentira. É dicir, asegúrolle que sí. Como di vostede... Asegúrolle que sí. Como di vostede en outras cuestións como de Raxo e tal, a pena que non o podo demostrar. Pero que me traslada a xente que vostedes comunicaron eso, é certo. Ahora, ao mellor non se corresponde coa realidade. Non é que non se corresponda coa realidade, é que é unha falsedade total. É máis, ao revés, o que queríamos é meterlle máis cartos para potenciala e para meter máis, obviamente... A min alumnos dali trasládanme o contrario. Mire, perdóneme, se vostede falou cos alumnos, moito non debeu falar porque non creo que lle aconsellaran pechala. Non, é que eles non querían pechala. Ah, claro. Xa lle digo. Non. Estou dicindo que alumnos que non querían que pecharan a aula me trasladan que o Deixeme argumentar e xa verá como me entendes sen ningún xénero de dúbidas. Pero estou dicindo que sí. A súa pregunta, señor concelleiro, vostede, se quere, discútame cando lle diga que non, pero cando lle digo que sí, de dou a razón, é un pouco absurdo, verdad? Diálogo para besugos, que se chama eso. A mí o que me trasladan alumnos que non querían que se pechase a aula da UNED no seu momento é que lles comunicaron, non sei se é certo ou non, como di o señor Crespo no tema de Raxo, non o podo demostrar, que se iba a pechar a aula da UNED porque non se podía pagar en un momento de crise aos profesores. Isto que me din... Ahora, ao mellor non é certo. Eu asegurolle non só o que é falso, sino que o que queríamos facer é xusto o contrario. Precisamente por ter pouco alumnado, o que queríamos facer é unha proposta de planificación distinta, máis ambiciosa, para que tuvera máis alumnado. Non teño ningún dato para demostrar o que estou dicindo, eso tamén é certo, de acordo? Votos a favor da proposta do Partido Popular? Da moción, perdón, do Partido Popular, votos en contra do Grupo de Goberno. Seguinte punto, por favor. Pero sí que é certo que mo dixeron. Eu permítame, cando vostede di que unha cousa é certa, permítame ter moitas reticencias. Bueno, a min con vostede pásame o contrario. Non. Eu digo... Vostede pasará o mismo, e é legítimo. Falou Crespo, palabra de Dios. Veña, seguinte punto. Pero pasará o mismo, ten o mesmo dereito. Señor secretario, dixen que seguinte punto. Moitas gracias. Porque hai unha forma de sabelo, sabe? Sabe que forma hai de sabelo? Perdón. Pero hai unha forma de sabelo. Se vostede díxome, mira, a esa persona que díxome, chama un día. Vale. No, pero chama un día ao seu despacho. Señor secretario, creo que foi claro dándolle unha indicación. É que non pode ser eso, é que non pode ser esas acusacións veladas. O seguinte punto, por favor. E falamos con esa persoa que lle dixo eso. Eu ofrezco-me eso, que lle parece? Señor Crespo, non dirixe vostede o pleno, non dirixo eu, señor secretario. Non o pretendo, ordénolle pero si lle exixo que cumpra os acordos plenarios.
Bueno, o seguinte punto de orde do día, número 9, é a moción do concelleiro non adscrito instando ao Goberno a compra de 2 tractores para desbroces. E o dictamen da correspondente comisión informativa foi dicaminar desfavorablemente o expediente. Ten 8 minutos o concelleiro non adscrito. Esta moción está suficientemente debatida. É obvio que no rural houve xente que tivo que facer ela mesma os propios desbroces. Desde que empecé a facer un pouquiño de eco destas denuncias, pudo multiplicar por 10 ou por 15 as mensaxería privada en redes sociales. Obviamente é unha moción que, como dixen nas comisións informativas, se pode mellorar, non deixa de ser un punto de partida para debatilo e para que se poidan acadar logros técnicos que poidan mellorar e que poidan aumentar as posibilidades desta moción. Estamos nun momento onde o Concello ten plenas competencias e tamén onde o partido no que estou afiliado se fai eco durante estes últimos meses de que son necesarias as limpiezas, as desbroces e certas políticas forestais. Polo tanto, creemos importante desde o meu grupo de traballo que se aumente este parque. Pero non só que se aumente este parque, senón que se introduza no debate e que se lle aclare ao pobo e que os técnicos poidan facer estudios previos para saber hasta onde podemos chegar co tema que ven agora de anunciarnos a Consellería de que hai unha bonificación por hectárea onde se permitiría os 350 euros por hectárea. A miña pregunta, deixo no aire, si sería posible que non dirixir estes desbroces directamente á empresa e sería posible instar tamén a Consellería, instar claro que é posible, despois eles xa nos dirán si sería ou non viable. Instar que nós poidamos desde o Concello tramitar toda esta serie de desbroces e ir empezando con unha planificación concreta e ordenando prioridades e probablemente bonificar aínda máis que a compra destes tractores, porque cando estamos falando de habilitalos para o desbroce, estamos falando para o desbroce de camiños, para o desbroce de pistas, pero tamén poderíamos estar xa facendo a nosa política executoria que podemos facer desde o Goberno, esa que se lle pide desde o partido tamén que milito localmente. Polo tanto, creo que é unha proposta digna para mellorar o noso funcionamento. Falamos de desbrozadoras, falamos de desbrozadoras de cadenas, desbrozadoras de gancho, teríamos que especificalo moito máis, pero creemos que o rural, no sentir dos nosos veciños, está moi descontento con estas políticas e reiteramos, moitos deles tuveron que facer as súas limpezas. Paréceme unha aberración que diga o señor Medela que se limpiaron cunetas. Eu instaría ao señor Medela que me enuncie, que me traiga un listado de máis de 2 cunetas que se limpiaron durante esta campaña de desbroces, porque xa sabemos que a campaña de desbroces do señor Medela, mira que me cae ben Medela, pero ter que atacar a xente que está sufrindo nas súas carnes que está sufrindo nas súas carnes ter que ser o criado dunha familia como é a familia Cuiña, non lle desexo a nadie. Pero bueno, tendo en conta que non existe probablemente máis de 2, 3 cunetas limpiadas, insto ao señor Medela a que neste pleno me conteste, me dea unha lista de todas as cunetas limpias que limpiou el, con fotos, que si tan seguro está, xa non fan falta fotos, eu préstome a acudir a revisalas e eu vou no levar donde para arriba de 50, 60 cunetas que podemos limpiar. Polo tanto, creemos que é necesario comprar tractores, 2. En prensa contestan sempre con tonterías. O alcalde rise sempre cando fala Cruz, pois ora sí que se vai rir. Mire, dixeron en prensa, todo o que fala Cruz hai que facer unha broma surrealista. Dixeron que operarios non pode haber. Eu sí que acredito de que nos diferentes plans de emprego se podería habilitar do personal, xa non só físico, sino tamén do personal humano e do personal para obrero, pero din, si eu era capaz de conducir un tractor. Home, non.
eu capaz de conducir un trator nin é o meu acometido, pero para facer a expurga da biblioteca, pero é máis fácil colocar os libros na biblioteca, e aí sí que se lle permiteu a colaboradores da APAC de facer traballos propios do que serían os funcionarios. Non é o meu acometido, non é o meu acometido andar nun trator, tampouco é o meu acometido ter que xustificar onde deixo de andar ou que podo facer, pero sí que son capaz, eu sí que sería capaz de organizar o plan da Diputación, de obra, de obreros ou calquera outro tipo para dotar do suficiente persoal para este servicio. Moitas gracias. Partido Popular. Teñen 5 minutos. Bueno, bos días a todos. Por parte do Partido Popular, pois estamos de acordo en que se reforcen os medios e a atención do medio rural. Nós xa tiñamos bastante ben dotado o que é os servicios de desbroce, pero non é menos certo que deben implementarse, dado que hai cesións da Consellería importantes das pistas das concentracións parcelarias e creo que é necesario que iso se faga. En todo caso, pois, pensamos que o problema que está a ocorrer co tema dos desbroces é máis, non é tanto solamente un problema de maquinaria, senón que é máis ben dunha nefasta organización dos medios que temos. Levamos varios meses con queixas continuas dos veciños porque os traballos de mantemento non se fan. O problema é que se empezou tarde, quizá, o desbroce hai que seguilo mantendo todo o ano. Nós con 2 tractores que tiñamos de brazo articulado e con outra desbrozadora de arrastre e facendo un contrato externo nos meses aqueles de xulio e agosto, que era cando máis se precisaban, pois tiñamos as pistas perfectamente limpias. O que hai que oír? Foi usted o do rebundo? Sí, continúe, por favor. Foi usted o do rebundo? Foi usted o que rebundou? Sí. Rebundar non, eso é... Pensei que era un comentario autobiográfico, perdón. Dígame. Vai continuar ou non? É lamentable a súa actitude, verdad? Non, ti eres o que andas chamando sinvergüenza a xente por aí adiante. Non son eu, públicamente, ademais, é por escrito. Si teño que falar dese tema, pois non teño problema ningún en falar con vostede. Non teño ningún interés en falar contigo. Eu de todas, xa que vostede sacou o tema, ese tema, o lógico sería que cando lle dou o estacazo ao paisano, pousara o pau e lle preguntara se lle había pasado. Mire, señor concelleiro, non vou cualificar o que penso de vostede en este momento. Primeiro, non lle di ningún estacazo ao señor, que lle din o pau. Punto segundo, tivo sorte o que estaba ao meu outro lado. E punto terceiro, non só lle pedir disculpas, senón que lle din a man, pregúntelle se tal, e non. E punto cuarto, se vostede anda insultando ao alcalde nas redes, chamándolle sinvergüenza, o único que está facendo é autodescalificarse. A vostede chamanlle por aí adiante Darwin, e a mí non me parece ben. Estas cousas pasan. Adiante. Usted presume moito de... Eu presumo máis ben pouco. Presume moito. Tiña que presumir máis, dada a xestión deste goberno. A educación... Quere continuar coa moción? A educación... O retiro a palabra? A educación vese nas formas. Sí, non, sí. A educación vese nas formas. A primeira vez que me chamas malnacido, sinvergüenza, etc. Vostede continue por aí. Creo que está a recuperar certos temas que deberíamos deixar. Adiante. Creo que o que este presidindo o pleno non lle dá direito para tomar certas actitudes. Non, sí. Dache a ti, non te fastidies. Veña. Queres rematar ou non? Estou en tempo, non? Adiante, sí, por eso digo, se queres rematar ou non.
Estou en tempo, non? Sí. Estou no meu tempo. Quere rematar ou non? Sí, vou continuar, sí. Continúe. Creo que a actitude tanto do señor alcalde como do señor Medela presumindo en prensa de que todo vai con normalidade no tema dos desbroces, pois a verdade é que temos queixas en todas as parroquias e de todas as parroquias. Digo de todas as parroquias. Nós, por suposto, imos esta moción votala a favor. Creemos que é necesario, se non se fan contratacións externas, que se dote de 2 tractores cas correspondientes desbrozadoras ao Concello, que se dote delas para proceder a mellorar a calidade de vida dos veciños do rural. En esta primeira intervención, pois, vou deixar así. Gracias. Miguel. Bos días. Bueno, non sei que contestar aquí, porque faláronse tantas cosas sobre esta moción, pois xa non sei como... Bueno, primeiro, o concelleiro non ha escrito, pois, dicirlle que... Bueno, tamén mezclou tantas cosas que non sei. Bueno, mire, dicirlle que cunetas sí que se fixaron, xa lle direi cales. Tamén lle vou dicir unha cousa, que a día de hoxe só quedan 5 parroquias por desbrozar. Sí que se empezou os desbroces a tempo, porque hai que dicir que os desbroces que se fixaron para festas de principios de maio, como era a parroquia de Goiás, fixos o desbroce os últimos días de abril, e hoxe están como se non se desbrozara, é verdad. Pincho, non sei, das a cara, non sei que gesto faz, porque sí que se fixos a finales de abril, e hoxe están como se non se desbrozara. Quero dicir, hai que facelas 2 veces ao ano. Estamos neso. Agora, a día de hoxe, só quedan 5 parroquias sin desbrozar, que son Cello, Cercio, Galegos, Don Ramiro e Busto. Estáse facendo hoxe mesmo a de Goiás, estáse apenas en nada terminas a de Moneixas. O sea que sempre vai haber queixas, algún veciño sempre se vai queixar porque di que está mal feito. Outros, en cambio, din que nunca se fixaron tan ben os desbroces. Aí vamos a andar nesa guerra continua, non? O sea, ademais o brao como estuvo este ano, pois foi un brao que moi húmedo, é un brao que, xa lle digo, sí que se fixaron todas as parroquias. A día de hoxe quedan 5, o sea, non queda nada. Non queda nada. Sobre 10 días estarán todas desbrozadas e empezaremos outra vez cas que xa se fixaron no mes de maio. O sea que estamos en 3 meses, fixáronse todas as parroquias do Concello. Non creo que estean tan mal feitos os desbroces. Por o tema das parcelarias, faránse despois, empezaránse xa en setiembre. Hai varias parcelarias que o ano pasado fixemos algunha, como a de Bermesa e por aí, que xa dixo a Consellería, que era cosa deles, que tiñan que facer eles o desbroce de varias parcelarias, o sea que xa nos quedan menos. Non son todas as parcelarias que hai en la Linda son do Concello, que son da Consellería. E, bueno, a compra de 2 tractores, pois, estaría ben, pero o problema é ter con quen andar con eles. Pois se compramos 2 tractores e van a estar parados, pois sí que temos un problema bastante grande, non? Por certo, o tractor que compraron, o tractor último que compraron é bastante grande para as pistas do Concello. Non sei se andaría moito por elas, porque comprar ese tractor para as pistas do Concello, pois é complicado, Non, é mellor comprarlo ese e despois en mitad da parroquia non a meter. Por exemplo, non pode ir a Moneixas porque non está andado nela. Bueno, está ben. Non, 3, pero un é o de arrastre, que, por certo, usted, señor Rodríguez, dixo que a de arrastre antes a metían onde? Nas fincas ou onde? Porque polas pistas non andaba, Polas pistas non andaba facendo o que fai agora, Pois, exactamente, ten máis mérito. Claro, exactamente. Sí, home, claro que sí.
Ben, e algo máis, Miguel? Cruz, tes 5 minutos. Sí. Medela, entendo que votades en contra, non? Bueno, díxome outro día un amigo, Pepe, díxome, cando voten esta moción tes que contarlle un conto que me pasou a min. Un día estaba de pesca, e íbamos dous amigos, era Manolo, de non vou decir de onde, era un home que sempre lle levaba a contraria a Pepe e a todo o mundo. Entonces aquel día estaban pescando e caeu ao río. E o amigo, pois, douselle por estaban na zona da Pontivilariño, e douselle por tirar a buscalo a Cadrón. E dixolle o compañero, dixolle, pero, home, como fixeches eso? E dixo, coño, levarme a contraria a todo, pensei que ibas ir río arriba e fun a Rodeiro, a ver se aparecías alá. Bueno, pois iso é o que vos pasa a vos. Polo simple feito de que o concelleiro non ha escrito postule algo, por defecto xa tedes que votar en contra. Mirade, que non hai xente, pois danos igual, eu xa sería partidario de que Manolo Iglesias, igual que foi purgar a libros á biblioteca, que colla un trator, xa que o colleu para ir facer competencias que non eran súas, que as colla para ir aí. Mirade, sobre cuestións, sobre formas de facer dentro do plan de obras de meter personal para estes acometidos. Eu vou pedir que se inste, que se complemente ao señor secretario esta moción, vou intentar redactar da mellor maneira, instar a Xunta de Galicia a que nós poidamos actuar cos nosos medios locais sen empregar a vía da empresa privada, os nosos medios persoais e físicos, para facer cumplir a nosa competencia local de denuncia de desbroce de fincas cerca de casas habitables, ou non habitables, vamos, cerca de vivendas. Asimismo, pedirlle á Xunta de Galicia que nos aclare se sería técnicamente posible esta vía de poder desbrozarnos cos nosos medios, e tamén se poderíamos bonificar o 50% como competencia local dese desbroce da hectárea a 350 euros. Vostede, señor Medela, non merece todo o que está vivindo nestes anos de goberno, pero é moi fácil vir aquí a decir cales son as cunetas que vostede limpou, pero non dixo ningunha. Por lo tanto, insto outra vez a que, por favor, me diga cantas cunetas. Pero claro, pois entonces se non ten unha cousa... Pois por eso mesmo, para que vostede contesta en prensa e etiqueta que limpiou cunetas cando non limpiou nin a primeira. Vostedes son moi amigos do concelleiro non escrito poñerlle na boca o que queredes que oír, o que queredes que oiga a veciñanza. Se a moción está para desbroces, está para desbroces, non meta vostede novos argumentos. Unha vez que meteu novos argumentos, demóstreme cales son. Algunha máis? Miguel. Algunha máis? Miguel, por favor. Bueno, a evidencia é clara. Vostede non ten nin para decir dúas cunetas que están limpias desde que empezou a campaña de desbroces. Sin máis, deixarlle o turno ao seguinte. Moi ben, Partido Popular ten 3 minutos. Bueno, vexo que o señor Medela presume de que lle faltan solamente 5 parroquias, de que todo vai con normalidade, pero mire, de como funciona o tema, pois voulle recordar que en agosto tivemos multitude de queixas das máquinas do Concello porque incluso tanto en Vilatuxe como en Moimenta estaban a desbrozar o día da festa. O mesmo ocorreu en Bermés. En Filgueira estaban limpiando as cunetas ou as aceras na avenida de Cruces o lunes despois da festa e os traballos, está claro que de desbroce non se fan ca lengua. Non se fai dicindo que todo está ben, fanse planificando o traballo ao longo de todo o ano. Mire, os desbroces non só é solamente desbrozar o arcén. Hai que tamén desbrozar os taludes. Se quere,
elevamos prensa para que dea unha visión do que ali hai, pois podemos ir á pista de Navallo, que se desbrozou solamente o que é o Arcén, a de Nogueira, a de Bustelo do Ade, ou aquí máis cerca, a de Soutolonga que vai por detrás do Pazo. Se querimos ali e vemos como está feito ese desbroce. Eu creo que iso pois, sería o comprobante de que aquí presumir de que se fan os traballos e non se fan. Creo que exemplos temos, eu puxenlle uns cuantos, pero si quere, ahora mismo, ao acabar o pleno, pois solicitamos da prensa que vai ali e vemos como se fixeron, como se fan os traballos e despois non andar presumindo de que solamente lle quedan 5 parroquias. Creo que está o rural demasiado abandonado como para que usted veña sacando peito. Está. Algo máis, señor Cruz? Te queres decir algo máis, Miguel? Decir que non presumo nada, que as pistas as principales pistas pois sí que están feitas. Falando de taludes, usted sabría ben, porque está se lle dando 1 metro máis do que se lle daba, sabrá ben como son os taludes. No, pero estou dicindo que... No, pero se usted me está dicindo... Señor Rodríguez non ten a palabra. Eu non me metín cando usted falaba. Estamos facendo 1 metro máis nos taludes do que se estaba dando, o sea que sei como son os taludes, claro está. Algo máis? Moitas gracias. Eu decir que... Señor Rodríguez non ten a palabra. Señor Rodríguez non ten a palabra. Por favor. De acordo. Eu decir que, polo que, claro, teño a ventaxa que vou polo rural todos os días. Igual que fai xente do Partido Popular. Non o vou a poñer en dúbida, non? Ese é o que me trasladan os veciños. En xeral están contentos co desbroce. Evidentemente, se temos 1.200 kilómetros, bueno, sempre decimos 1.200, 1.400, hai teorías sobre eso. Sempre, estadísticamente, pode quedar alguna cousa mal. Isto non o vou negar, pero a mí o que me trasladan é que en varias parroquias que o desbroce, o rozamento, estáse facendo mellor que nos últimos anos. É o que me trasladan. Tamén me trasladan que algúns que lle botan, cito literalmente, bastante morro, porque algunha vez parroquias como a de Cristimil a deixaron sen desbrozar, por exemplo, no ano 15, non? Do anterior goberno. Entendo que estas cousas pasan, entendo, porque insisto que temos un rural inmenso. Eu onte estaba cos traballadores precisamente dos desbroces, falando, e ali con os veciños, e os veciños me decían que o estaba facendo impecablemente, pero seguramente hai algún sitio onde non quedaron impecablemente, en tanta distancia, non? En tanta extensión. E tamén decir que perdín un pouco de tempo unha tarde aquí no Concello, aí a última hora, mirando en hemeroteca de queixas sobre desbroces. Isto houbo toda a vida, evidentemente. Isto non mo poden negar. Houbo toda a vida. E seguramente seguirá gobernando aquí quen sexa dentro de 20 anos, non vai ser o meu caso, dentro de 20 anos seguirán os veciños e veciñas de determinados sitios do rural pois non contentos como lle quedou o desbroce ese ano. Iso pasou toda a vida. E toda a vida a oposición e o goberno estarán botándose en cara que non se fixo ben o desbroce. E é un debate moi simpático e moi constructivo. Procedemos á votación. Votos a favor da moción de Concelleiro non adscrito e Grupo Popular e Concelleiro non adscrito. Votos en contra do Grupo de Goberno. Seguinte punto. Entendo que son rogos e preguntas. Partido Popular, adiante. Eu teño un rogo moi sencillo, pero moi sinxelo, pero ao mesmo tempo que espero que lle fagan caso, lle que os acordos plenarios que están aprobados por maioría que os cumpla. Eu sei que é predicar no deserto, pero en todo caso que quede en acta recollido que nos pedimos que se cumplan os acordos plenarios. E, sobre todo, despois do que escoitamos hoxe no pleno doxe, que se ustedes van a negociar para abrir a UNED, sabendo, como dixe a concelleira, que non a queren abrir, non sei para que perdan o tempo. Iso é engañar a directora do ente territorial e engañar aos veciños de Lalín, aos que vostedes representan. Se non a queren abrir, xa non perdan o tempo negociando nada, porque a súa intención está clara, deixou unha moi clara hoxe a concelleira delegada. Preguntas.
Primeiro, decirlle que nós fixemos unha serie de preguntas que, de acordo ca lei, tiñan que nos contestar antes deste pleno, e contestaronlas, pero eu creo que ou non nos toman en serio, o cal non é ninguna novedade, ou nin siquiera as len. Mire, eu preguntáballe, considerando que fixo un decreto vostede e nombrou o xefe da Policía Local presidente do Tribunal, e logo 2 días despois cesouno e nombrou a un guardia, eu preguntáballe unha batería de preguntas que vexo as respostas que nos deron antes do pleno, uns minutos antes, e que a verdade é que eu non sei se vostede quen llas contestou, ou se as contestou vostede, que polo menos que se fixen un pouco no que preguntamos. Eu preguntáballe quen tomou a decisión de nombrar ao xefe da Policía Municipal presidente do Tribunal e que no cesou, e díceme vostede, o xefe da Policía Local. Vale, despois recórdame que o xefe da Policía Local é vostede. Eso, obviamente, xo sei. Pero pregunto eu aquí cal foi o motivo de que se producise, na segunda pregunta, o cese do xefe da Policía Municipal como responsable do Tribunal Cualificador só un día hábil de terse nomeado. E díceme, lembrolles na resposta, lembrolles que o xefe da Policía Local é o alcalde. Non é exactamente así, pero sí. Ven a ser eso, pero non é así. O xefe da Policía Municipal é o xefe da Policía Municipal. O alcalde é o responsable da Policía Municipal, non o xefe. Polo demais, simplemente foi unha cuestión de distribución de traballo. Pois, precisamente, no mes de agosto, quen se ia a encargar de estar ao fronte como responsable directo do corpo e, polo tanto, ia estar con esas persoas, era o axente José Luis Vázquez. De modo que, por cuestións de traballo, consideramos máis acaído que fose o presidente do tribunal. É que o presidente do tribunal non foi José Luis Vázquez. Lean polo menos o que teñen entre maus. É que vostede non nombrou o que quedou de jefe da Policía Local presidente do tribunal, nombrou a un guardia normal. Entón, a miña pregunta, eu se houbera nombrado precisamente a José Luis Vázquez presidente do tribunal, nada a cojetar. Ahora, Cuñarro non está porque está de vacacións, en vez de nombrar ao jefe que queda no sitio de Cuñarro, nombra a un guardia. Por iso lle preguntaba, senón xa non lle houbera feito esta batería de preguntas. Por lo tanto, eu que lles pido é que retome estas preguntas que lle fixen e mal volva a contestar, se quere contestar máis ben, se non para o próximo pleno volverellas a facer. Con respecto ás preguntas da rotonda, nós fixemos aquí unha batería de 17 preguntas, pero dicirlle ao tenente alcalde que llevou a ler a última. A 17, a última pregunta, dice: a vista do antedito, o tenente alcalde afirma que a obra da rotonda de Montserrat se iniciou con todos os permisos de xeito regular. E a contestación que me dá é: polo que foi informado, e é visible, ali a obra propiamente dita non se iniciou. Home, a ver, o que é evidente, a obra iniciouse, que se fixo o raspado, que precisamente é a parte delicada. Miren, na rotonda de Vales, na rotonda de arriba, cando apareceu aquela tomba romana, precisamente no primeiro raspado é onde apareceu. Ese raspado xa está feito. Se ali houbera algunha xa estaría destruída. Porque precisamente no primeiro raspado en alto de Vales, é dicir, 150 metros máis arriba, cando se raspou a parte sur é cando apareceu a tomba romana. Pero cando se raspou 50 centímetros, E aquí, a rotonda, a empresa, xa fixo prácticamente a excavación de todo o perímetro, unha parte. A ver, se houbera unha tumba igual que na rotonda de arriba, estaría totalmente destruída. Por lo tanto, a ver, o que é evidente, se queren, pois, digamos, expliquen soslayadamente, pois, a realidade, pero non a deformen hasta o punto de que, eu acórdome cando vostedes puñían o grito no ceo, porque o muro de Doade habíamolo empezado sin o permiso de patrimonio, que era certo. E vostedes puñían o grupo, o grito no ceo dicindo que éramos uns chapuceros, que como podíamos empezar un muro... Bueno, empezaron eles, pero nós adjudicamos a obra. Pero que na empezastes fostes vos. Pero para máis inre, que na adjudicamos fomos nós, e aceptamos que adjudicamos sin ter os permisos todos. Perdón, sí, pero despois vostedes foron que na fixeron, que na empezaron. Xa xusto despois, que foi na transición, que na empezaron. Entón, o que digo é, na pregunta 13,
dice vostede, dentro das miñas competencias non está a comprobar todos os pasos de todas as tramitacións sectoriais e de contratación ou de replanteo de obras. Iso é unha cuestión técnica. Concho, para ustedes é unha tema. Pero a brasa que nos deron a nós polo muro de Doade, no noso caso non era o mismo. É dicir, o que pasou a Antonio Rodríguez ou a min, no muro de Doade, non era unha cuestión técnica. A usted sí. É dicir, a ver, eu que lle digo é que sexa un pouco obxectivo e non poden decir a bombo e platillo, convocar unha roda de prensa e der a bombo e platillo que empezaron as obras e despois paráronas. Esa é a realidade. Entón, non me diga aquí na resposta 17 que polo que foi informado é visible, ali a obra propiamente dita non se iniciou. Oiga, si se iniciou a obra. Non sexamos máis papistas co Papa. Si se iniciou a obra e si fixeron moito peor que se fixo no muro do Doade. Moito peor. Porque ademais tiñan o precedente... Non lle quero retirar a palabra, pero sabe que estamos en turno de rogos e preguntas. Bueno, pois eu que lle quero preguntar... Perdón, deixeme rematar, despois lle deixo continuar todo o tempo que queira, como non pode ser de outro xeito. Eu sei que ten esta ardida habitualmente para intentar bombardearnos, pero é un turno de rogos e preguntas. Eu pido que se ciña, por favor, ao que son rogos e preguntas. Agradezco. A pregunta que lle fago é que se lle parece tanto as respostas anteriores do cese do xefe da Policía Local como o presidente do tribunal, como este batería, que as volvan a contestar si queren. Que as volvan a contestar e que as contesten ben. Que non nos tomen o pelo contestando o que aquí vexo na contestación que mo deron xusto antes de empezar o pleno. Por lo tanto, a ver, a mí non ten que decirme, a mí non me minta, solamente non me minta. Eso pasa a calquera, sí, claro, pero a que nos pasou non era unha desgracia, e pasalles a vostedes é unha virtud. Oiga, a un pouco de seriedade. Seguinte pregunta, por favor. Contestei xa 17, Unha por unha, 17. Sí, sí. Poucas veces fixeste... Donde as dan, as toman. Voulle facer unha pregunta a Medela. Contanos que a víspera, contanos, a mellor a mentira, a víspera da festa de Moimenta, o pedaño de Moimenta, estaba con os veciños. Ali en Meixomín que se estaban queixando de que non había desbrozado. Nada. Entón o pedaño chamou a vostede por teléfono. E vostede, o pedaño previamente, dixo, vou chamar a Medela ahora mesmo, xa veredes como non me colle. Entón o pedaño chamou a vostede. Efectivamente non lle colleu. Repiteulle chamada. Valente. Efectivamente non lle colleu. Entón dixo un veciño que estaba ali, vou non chamar eu, xa verás como a mí me colle. Chamou un outro veciño, xusto diante. E si lle colleu vostede a primeira. E si lle mandou o trator desbrozar aquela mesma tarde. Por certo, en víspera, digo eu, pa que queren vostedes os pedaños? A mí, obviamente, unha cousa desta conta chega, pa que queren vostedes os pedaños? Pa telos de adorno? Ou pa putealos e ningunealos? Oiga, mire que as cousas, cando son tan evidentes, eu creo que merecería unha disculpa pola súa parte. Ten máis preguntas, por favor? Sí, claro, que lle estou facendo a pregunta. É certo que o chamou o pedaño, a pregunta que lle faga a Medela, é certo que o chamou o pedaño o señor Valente e non lle colleu, e acto seguido chamou un veciño que estaba diante de Valente e si lle colleu? Pregunta primeira que lle faga. Segundo, caso de que sea certo, caso de que fora certo, son as preguntas tipo Tobi. Caso de que sea certo, pa que quer os pedaños? Para os que cree que non son do súa corda, a pesar de que aquí éramos todos omnímodos, os que non son da súa corda, hai que putealos e desacreditalos ante os veciños, e, sin embargo, a un veciño si se lle colle. Por último, a ver, eu que lle pido é que, independentemente que ustedes creen que un pedaño é dunha tendencia ou doutra, pois que o respeten a todos por igual. Esa é unha petición que lle fan. Gracias. Isto de que haxa pedaños escollidos democráticamente é un avance, sen dúbida. Así hai dunha tendencia ou de outra. Elixenos democráticamente pa funguenealos. Teñen máis, sí, no, pero digo que é un avance democrático, porque antes non eran solo dunha tendencia. É un avance. máis. É o que ten a democracia. Non me vai responder por escrito, para despois contestarme como a Nicolás. Pincho, tes alguna adiante? Veña. Da Xunta de Goberno, esta vai para a Conselleira de Deportes, que, bueno, que deixará de ser Conselleira do Lalín Arena en breves,
Non. Non? Xa hai que ler un pouco a prensa. Xa dixen eu que non. Vale. Non, xa, que sería histórico, pero bueno. Sería histórico que? 5 concelleiros de deportes xa sería el non va máis. Pois teremos outro Na tipo Xunta de Goberno do 20 de agosto figuraba o lugar dunha máquina expendedora de tickets de entrada para a piscina cun montante para o mes de xullo de 726 euros. Non entende a concelleira con esta cantidad de cartos é unha achega que se podría facer, sería máis efectivo contratar unha persoa que, ademais de ser máis eficiente, tamén sería socialmente máis acollido. Quen tomou a decisión de cambiar un traballador por unha máquina de atención ao público, por moi eficiente que sexa esta? Aí deixo eso. Non queres contestar da máquina de chicles? Non, vale. Mais preguntas? Non é de chicles, é de tickets. De? Ah, entendí de chicles. Xa me parecía raro. Moitos chicles serían do noso señor, non? Veña. Hai máis preguntas por parte do Grupo Popular? Algunha máis? Eu creo que primeiro había que preguntarle á prensa se quere ir hasta ali tamén. Que son independentes, non van porque yo mande ningún político, que eu saiba. Algunha máis? Bueno, hombre, pero iránse lles dá gana, digo eu. Claro, vale. É que o franquismo sociolóxico rematou, Veña, si, eu son coñecido franquista, si. Señor Cruz, as preguntas súas, adiante, por favor. Temos máis. Non, son un coñecido franquista sociolóxico, eu, si. Empedernido. Disculpa, sí, disculpa. Adiante. Bo día. Unha batería de preguntas para a Concelleira de Cultura. A falta de pouco máis de 15 días do comenzo das clases do Conservatorio, teñen xa garantida a totalidade da plantilla de profesores? Contrataron xa o profesor de trompeta? Teñen algún problema con algún outro docente para o curso ou prevén que sexa tranquilo? E outra serie de preguntas sobre o ciclo de cine do rural, que xa estuveron antes falando sobre ese tema. Canta xente asistiu en total ao programa de cine no rural que se celebrou ao longo das últimas semanas por diversas parroquias do noso concello? Ten constancia de cantas persoas asistiron o día 9 de agosto á proxección dunha película Muimenta? Confirma que a empresa contratada tivo que marchar sen nen sequera empezar a proxección? A que cree que se debe este exitazo de taquilla? Isto é o que vostede chama nas entrevistas mellora da xestión cultural? Pasouselle pola cabeza ter que suspender actividades por non ter asistencia de público? En cantas ocasións nos últimos anos se suspenderon actividades por non ter público ou que dirixir a súa actividade, por exemplo, as actividades na biblioteca? Cifrou cantos cartos se perderon en actividades programadas por vostede e que non tiveron ningún asistente? Grazas. Fuches algunha proxección? Por casualidade, digo, pregunto, non sei. Fuches algunha? Non fuches. Non. Vale. Era proxección no rural. Bueno, tío, que é verdad que ti és urbanita, certo. Adiante, gracias. Eu tiña unha pregunta para o Concelleiro de Turismo. Vemos que noutros concellos contrataron con cargo a plans provinciais becarios para este departamento, para o de Turismo. Queríamos saber se había esta opción para la LIN, de ser así, se dispoñemos destes becarios, e se non é así, por que non se solicitaron? Vale, teñen algunha máis? Entendo que non, gracias. Señor Cruz, adiante. Moi ben. Para vostede, señor alcalde, se tan mal político e Cruz, señor Cuíña, non debería interesarlle que Ciudadanos non me expulsara? Seguinte, ten máis preguntas? Non, como a todos. Eu só quero dicirlle que teño o mesmo concepto de vostede que o seu partido. A partir de aí,
Repito ya por se non entendeu. Como vais, está ben apuntado, non? Porque ao mellor o señor alcalde non entendeu, ao mellor teño que repetir ya. É que eu, Salvador, apunta ben porque eu son máis ben cortiño, sabes? Entón, Vale, ben, perdona, disculpas, vamos a facer as cousas seriamente, disculpas. Faimo un plan Barrio Sésamo para que eu me entere, sabes? Pero que pareceme contradictorio que pidas que me expulsen si están malos son políticamente. Adiante. Se non che molesto, se dergasto a Ciudadanos, que non me expulsen. Ten máis preguntas? Sí, moitas máis. Bueno, parece que o señor Cuiña ten moito interés en que me voten, pois logo que me diga que me voten Ciudadanos, por que ten tanto interés? Será acaso que ten medo que eu explique no seo de Ciudadanos que Rafa ten comportamientos propios dun mafioso que actúa igual cos sicilianos, coas persoas que non aran polos seus regos, coa consabida frase sé de onde vienes, sé de onde vives, sé de onde trabajas e a que colegio van tus hijos? Que na versión actual podería ser se me criticas, ándate con cuidado, que ti ou algún da túa familia, bueno, o traballo pode pender dun fío. Moi ben. Bloque 2 para Medela, xa fixemos varias delas. Cantas cunetas, volveme deixar por escrito, por favor, cantas cunetas se limpiaron durante este ano e donde? Durante desde a primavera, por exemplo, desde maio. Cando, Medela, falar de eficiencia, refíreste aos desbroses ou ás evasivas? Largas e malas contestacións que lle das a pedáneos e a veciños. Refíreste a eso de boa xestión? Pode asegurar, Medela, que non tuvo queixa dos pedáneos e veciños pola mala xestión dos desbroces? Enténdese por eficiencia que os veciños limpen eles cos seus medios os accesos a camiños e campos de festas? Foi certo que Medela lle botou as culpas a Paco Vilariño e a Celia para xustificar que non desbrozara en varios lugares? Medela, atreveste a ratificar as túas declaracións en prensa afirmando que se desbrozaron todas as cunetas, que se limpiaron todas as cunetas? Atreveste a ratificar esas afirmacións? Ou escríbechas Cuiña, ou escríbechas o xefe de prensa desde as súas vacacións estivais? Podesme dar o listado de todas as que desbrociaches para enseñarlle aos veciños que din que mintes? Podesme dar todas esas que están desbrozadas? Por favor, nas preguntas, a ver se máis dis todas ou o dis en prensa. Porque, obviamente, o que di o PP pode ser que limpies daqui ao pleno seguinte. Para Paco Vilariño, Paco, cal é o número de facturas e de contratos para a empresa GIM? Existen relacións de amistade Paco Vilariño con xerentes da empresa e familiares directos da mesma entre ti ou calquera mesmo do goberno? Está afiliado ao BNG algún familiar directísimo da empresa? Algún dos xerentes da empresa está afiliado ao BNG, Paco Vilariño? Decimos de GIM. Cantas empresas con diferentes nombres dos xerentes de GIM teñen introducido facturas ou conseguido obras no Concello de Lalín? Cantas diferentes empresas con eses dous mesmos xerentes? Canto lle custou a obra do Paraugas ao Concello, Paco Vilariño? Fixo a Urdime outra vez? Non. E custou 4.000 euros. Urdime, Paco Vilariño, xa fixo tamén a Festa do Orgullo por uns valores dunhos 50.000 euros. O seu xerente é un tal Chispón. Ten amizade con membros do BNG? Ese home está afiliado ao BNG? É simpatizante do BNG? Paco, deches algunha contraorde para que non se fixera algún desbroce ou mentiulle Miguel Medela aos veciños? Paco Vilariño, quen dou a orde para desbrozar na Penela, cando a outros se lles dixo que non se podía hasta que foran as festas? Paco, gustache a xestión de desbroces de Medela? Atreveríaste a felicitar a Medela polos desbroces e asegurar, como fixo Medela, que as actuacións destes desbroces se fai eficientemente e que son os veciños os que minten? Teño todo o dereito a contestar.
Todo dereito a Paco, Paco, se quedamos unha... amenaceute Paco, amenazoute Alberto Senande ou Alberte Senande con criticarte se non lle contratabas traballos. Pero xe o teu xefe. A ver como quedamos. Paco, que empresa colocou os paraugas? Vai cobrar outra vez por retiralos dentro dun mes? Acerca da empresa Udirme, pregunto se foi a empresa esta, a que traballou, que meteu a pata coas facturas do orgullo, e por que se lle segue premiando despois daquela grave metedura de zoca? O último bloque vai dirixido a Cuiña... Podo contestar, polo menos, non? Sí, hombre. Mire, vostede, eu xa lle dixen nas comisións informativas que ten que ir a un psiquiatra porque é un auténtico enfermo mental, con todos os respetos pois que padecen esa enfermidade, pero vostede é un enfermo da malicia e da mentira. Eu voulle contestar todas, só quero aclarar dúas pola gravidade do que vostede fai. Pola gravidade do que vostede fai mentindo sistematicamente. Mire, da empresa que vostede se refire, e agardo que inmediatamente disto pida perdón, no ano 17, 0 contratos co Concello de Lalín. 0. Mire se é vostede un mentiroso. 0. 2018, 1. E non lle podo dar o dato, pero un contrato menor. Pero menor. Vale? Cunha contratación fiscalizada polos servizos deste Concello e co visto bo. Mire se vostede é un auténtico mentiroso. Non se pode xogar así coa xente nin coas empresas. Por lo tanto, mire o que vostede acaba de acusar aquí, que en 2 anos teñen un contrato menor. Despois de acusacións de que se a xente... Mira, vostede utiliza, xa o fixo outro día coa política cultural de Lara, vostede utiliza argumentos do fascismo, do máis puro fascismo. E aquí está outra vez perseguindo a xente. Os que non pensan como vostede, vostede os persigue. E nós non facemos iso. Nós non facemos iso. A xente pode militar onde lle dé a gaña, incluso en 5 ou 6 partidos seguidos en 2 anos, como fai vostede. Hasta iso pode a xente. Militar en partidos en 2 anos que non teñen nada que ver. E, por certo, que ningún deles o quera vostede. E que vostede, ademais, é tan patético que se anda ofrecendo a partidos polo país adiante a ver se dá montado a lista das municipais. Vale? Pero mire, eu en política municipal lle aguanto que vostede queira. Lle aguanto que vostede queira. As mentiras que sistemáticamente vostede conta. Pero cuidado, non xogue coa xente, porque a xente vive do seu traballo. Desde logo, o seu traballo non é traballar para o Concello de Lalín. E os datos que lle acabo de dar son a realidade que os pode pedir por escrito, como lles vou contestar eu por escrito. Por lo tanto, agardo que inmediatamente vostede pida perdón dunha acusación tan grave como acaba de facer e que nada, insisto, que nada ten que ver coa realidade. E tamén lle digo outra palabra máis. A insinuación que fai, se algún desos xerentes é militante do BNG, non. Non. Por lo tanto, insisto, é vostede unha persoa que carece da máis. Mire, vostede pensa que nós, é que por ese razonamento fascista que vostede ten e algún familiar cercano, pero nós, por ese razonamento, perseguiríamos os seus familiares, os do PP, mire, señores, foron outras épocas. Aquí a xente pode ser e afiliarse onde lle dé a gaña. E non ten, por sorte, que padecer a desgraza do seu irmán. Claro, por sorte non teñen que padecer das desgrazas dos comportamentos do seu irmán, como é o caso de vostede. Por tanto, non mistura a familia que nada ten que ver. E non minta sistemáticamente. E non intente ensuciar a xente que traballa con moitísima dignidade. Nas escaleiras que fixo GM aí da Rúa dos Viños, que houbo algún suplemento para despois para as escaleiras, son? Canto custou esa obra? Pero podes contestar, non querías contestalas a todas, contestaches a nada, deches aí un meeting. Eres un completo imbécil. Deches aí un meeting, pero teño que aguantar todo isto. Máis preguntas? Sigo. Seguimos. Para todos, para tanto Cuiña, Nico e Vilariño,
quero saber cantas facturas emiteu a este Concello Alberto Senande neste ano. Quero saber cantas se lle pagaron. Quero saber por que concepto facturou. Unha cousa sola. Eu o que lle pido que os líos internos que teñan o seu partido que non os traslade. Pero non estou falando, eu non estou falando de Ciudadanos, eu estou falando de Alberto Senande. Eu dígolle que os líos internos do seu partido que din públicamente, que o reproban públicamente, que conste en acta que eu non estou falando de Ciudadanos. Estou falando eu. Os líos internos do seu partido que os resolvan na súa casa, non no pleno do Concello de Lalín. En todo caso, nas xuntas de goberno atopará vostede a resposta. Por favor, que quede en acta que eu non estou falando de Ciudadanos o partido, eu estou falando de Alberto Senande, un empresario de Lalín. Que conste en acta. Volvo a repetir, cantas facturas se emiteu a este Concello Alberto Senande neste ano, cantas se lle pagaron, por que concepto facturou, si se lle dou algunha obra, cal foi o procedimento de contratación, invitouse en algún procedimento a empresa de Alberto Senande a participar nalgúnha obra ou actuación ao longo deste mandato, en cales. Invitouse a outras empresas a presentar as ofertas ou contratouse a dedo a Alberto Senande. Entrevistouse co alcalde no Concello este home, os dous, entrevistáronse Cuiña e Alberto Senande e de paso falaron de contratos e de facturas. É certo... Perdón. No, pero vou a contestar a esa. Vale. Vou a contestar remitíndome exactamente ás palabras do Concelleiro de Turismo cara a vostede. As mesmas. Fascista. Xa está ben, xa está ben. Os teus líos coa xente que non te quere, nin con, perdón, mira, vou non decir, houve un alcalde do sur que me dixo que o chamaches para ofrecerte ir na súa lista, incluso, de Converxencia 21. O sea, eres tan lamentable, públicamente, xa dixaste antes, dáchelo caer ti, Paco, o sea, que non, eres tan lamentable, tan fascista, como dixo, podes seguir dicindo, eu non tive ninguna reunión con Alberto Senande. Eso é mentira. Eso é mentira. Se queres seguir cas túas cousas, sigue cas túas cousas. Máis preguntas, se vai rematando. Vostede non pode decir algo no que non está fundamentado. E mentiras non pode decir. Sí, no. Fundamentado estás ti. No. Cando queira discuto con vostede todas as mentiras que di, pero non é o momento de vir eu aquí a desmentir si... Ten máis preguntas? Sí que teño. Adiante. Pero non, que quede en acta co que está dicindo o señor alcalde de Lalín é mentira. É certo que amenazou Alberto Senande a Paco Vilariño con criticalo se non lle daba contratos de traballos? Eso é o que din cando veches dicindo por aí, Paco. Verdade ou mentira? Dixeches que Alberto Senande te coaccionou coa crítica ou comparar coa crítica? Os outros membros do goberno tamén quero preguntarlle se recibiron estas amenazas de Alberto Senande. Un rogo para Cuiña. Primeiro, que tal de vacacións, señor alcalde? Como lle foi? Descansou ben? Foron largas, a verdade que foron largas. Por favor, paseime. A próxima vez, ten en conta que o vir a un pleno, por favor, non nos mintas, como acabas de facer fai un momento. Ten en conta que para coller un billete faise con bastante tempo de antelación. Tes que estar no pleno, polo tanto, igual que hoxe che pideu o PP que estuveras no pleno, ese día tamén tiñas que estar no pleno. Para eso cobras. Para eso cobras. Mira, que mo diga un vago integral. Para eso cobras o que prometiches que non ibas cobrar. Este vago integral cobra un... Vamos a poñer... Cal é o seu rogo? Pregunta ou un 5%... Ten máis preguntas ou rogos? Perdona. Ten máis preguntas ou rogos? Sí, quero facer un rogo. Por favor, deixe o seu soldo a disposición dunha causa benéfica, xa que este concelleiro cobra un 1% do que vostede manexa do presupuesto para poder intentar tumbar a este concelleiro. Entre vostede, o señor teniente alcalde e o gabinete de prensa cobran multiplicado por 100, multiplicado por 100... Ten rogos ou preguntas? Continúe, por favor. Teño un rogo, por favor, señor alcalde. Neste pleno, faltaselle
ao respecto a este concelleiro non adscrito, polo tanto, Pobriño. non teña vostede o trato arbitrario que ten sobre el e chame ao orde, hoxe, polo menos, a Paco Vilariño, unha vez, e polo menos déixeme seguir preguntando. Vou facer outra pregunta, a última que teño, e a pregunta é para Lara. Sí, para Lara, a peor concelleira da cultura da historia. Lara, canto costou a programación de Lusco e Fusco? Lara, pareceche normal que se nos veña a rir de nós á cara un dos mellores músicos profesionales de Galicia a tocar aleatoriamente sobre diferentes instrumentos cotidianos e que eso sexa un referente de cultura para Galicia? Pareceche normal eso? Quero saber canto cobrou este percusionista da última actuación que houve aquí no Concello. Natasia toca con Adrián Saavedra, con Natasia tería que recordarche, pero bueno, o percusionista. A ver canto costou esa actividade, porque vi rirse dos clarinenses e ter as bandas como as tes, esquecidas, sin tramitar os fondos para as bandas e pagarlle a algún para que veña, eu creo que de vacacións ao Concello rirse dos que levamos pulando por a cultura popular do noso Concello é unha aberración. Nada máis, despedimos o pleno pregando disculpas ao pobo de Lalín públicamente por ter levado semellante fascista en unha lista electoral. Moitas gracias.